Sí, sí. Carmen, escoitas? Boa tarde a todos e a todas, benvidos, benvidas a este pleno ordinario do mes de maio. Pois comenzamos un poquinho máis tarde do que correspondía, pero bueno, esperemos que vaya fluir. Empezamos ca parte resolutiva, que é a aprobación da acta da sesión anterior. Algúna consideración que facer? Don Ramón? Bloque Nacionalista? Partido Popular? Tampouco. Ben, pois procede votación. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Ben, pasamos ao punto número 2, que é o expediente 3239, aprobación da prórroga do convenio de colaboración entre a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade da Xunta de Galicia e do Concello de Barbadás para o establecemento de accións de promoción da utilización do transporte público no Concello de Barbadás. Ten a palabra a señora Tenente Alcaldesa. Boas tardes a todas e a todos. Como ben saben, Barbadás xa tuvo durante estes 4 anos un convenio coa Consellería de Mobilidade
para implantar as bonificacións para as viaxeiras e viaxeiros. Este convenio durante estes 4 anos foise desenrolando en diversos niveis para rematar xa nesta fase final cun éxito total por parte da cidadanía, porque o número de viaxeiros aumentou exponencialmente dende o inicio. Isto redunda na promoción dentro do Concello de Barbadás do transporte público, da diminución da contaminación ao medio ambiente, e redunda nunha cohesión do territorio tamén, porque agora fan uso deste autobús persoas viaxeiros e viaxeiras do rural que antes non utilizaban o autobús precisamente porque as liñas non eran acaídas ou os horarios non se axustaban. Entonces non só se fai uso das diferentes liñas de autobús a Valenzá, senón tamén povos como Loiro, Sobrado, Ventraces, Piñor ou Parada. Entonces, o aumento exponencial neste número de viaxeiros e viaxeiras pois fai que, evidentemente, como non podía ser de outra maneira, o Concello de Barbadás aposte por o transporte público e aposte por as bonificacións que non sei se somos o único ou un dos poucos en toda a provincia que bonifica o transporte público. Como ben vostedes saben, hai diferentes tarifas. A tarifa de uso xeral, que é a que abrangue a toda a poboación, é a máis utilizada esta tarifa, e despois están os estudantes, que agora mesmo cubrimos de 21 a 28 anos, pensionistas e persoas en situación de emerxencia social que teñen o autobús totalmente gratuito. Moitas grazas, por ahora nada máis. Sí, boa tarde. Nada, simplemente lembrar aquí a demanda por enésima vez á Xunta de Galicia da implantación do transporte metropolitano. Moitas gracias. Boa tarde a todas e a todos. Ben, desde o BNG concordamos coa necesidade de prorrogar este convenio que remata pois eso, a 25 de xuño, e entendemos que pois, dunha vital importancia para manter estas subvencións no transporte público do Concello de Barbadás, non? Non se entendería o transporte a día de hoxe sin manter este tipo de convenios ca Administración Autonómica, que a Consellería de Infraestructura e Mobilidade da Xunta. Concordamos pois tamén con ese teórico e ao final práctico tamén reparto de un tercio entre o Concello, a Xunta e os usuarios do transporte, porque máis menos en función, ainda que pode haber algunha particularidade, pero se pudera resumir un pouco en esta reflexión que acabo de facer, entón nos parece, pois, desde logo, acaído, vale. Despois, no tocante á data de finalización da prórroga, que sería, se se aproba efectivamente esta prórroga que hoxe se trae aquí, sería en xuño do 28, bueno, fálase de que finalizaría, ou, bueno, ven a referir esta documentación, de que finalizaría esta prórroga coa posible implantación da área de transportes de Galicia, a que debera de aderirse o Concello, non? Bueno, supoño que vai un pouco tamén en relación co que acaba de dicir o portavoz do Partido Galego, ao respecto do transporte metropolitano. Entonces, eu simplemente é unha pequena reflexión, decir que desde o BNG, desde logo, somos moi escépticos a pensar que nin para xuño do 28 isto sexa unha realidade, porque nós non figuramos en ese mapa de necesidades e de realidades de vertebrar unha comarca como pode ser a comarca de Ourense por parte da Xunta de Galicia respecto ao transporte, que podera, como expliquei en outras ocasións, fixar poboación e manter unhas dinámicas de unha sociedade viva e dinámica, que para eso serviría pois, ese transporte metropolitano, pero de logo a Xunta non está por isto, non? Entón, nin sexa para o 9-10 que plantexa a Xunta, nin sexa para a proposta do BNG, que era en todo caso máis ambiciosa en cuanto ao número de concellos. Entón, decir que en todo caso que poden ficar tranquilos ao respecto de que nada mudará ao respecto desta cuestión, nin tampouco no, en xuño do 28, nin antes, evidentemente. Reseñar, iso sí, pois as diferencias de criterio que se establecen pois en varios documentos do expediente, non? Hai un documento que é memoria justificativa da prórroga, non? E donde en algún apartado, que non o vou a ler a la literal, pero un apartado ven a decir que existe partida orzamentaria para facer fronte a este gasto, non?
Pero despois realmente no informe de intervención sí que realmente non se reflicten as mesmas esta particularidade. O informe de intervención de data 23 de abril deste ano di que non consta a existencia de crédito na data de emisión do informe para afrontar o gasto que se pretende con esta prórroga do convenio, non? Gracias. Na segunda intervención, gracias. Remato, gracias. Buenas tardes a todos y a todas y al público que nos acompaña hoy especialmente. El Partido Popular es una renovación del convenio para la implantación de bonificaciones para las personas usuarias del transporte colectivo en los servicios que se prestan dentro del Concello de Barbadás entre este Concello y el Concello de Ourense. La Xunta ha calculado los importes para el año 2025. Nos vamos a ir al año 2025 porque el 2024, tal como pone ahí, ya va solamente de lo que es el mes en que se está hasta el 31 de diciembre. Entonces nos basamos en 2025, 2026, 2027, que serían los importes pues más elevados de esos 3 años. Se ha calculado en función al último año por el aumento de usuarios, como bien decía la teniente alcalde, pero podría subir o bajar la cuantía y dependería de la demanda, para bien o para mal. Es decir, este importe, si hay que subirlo, pues ya en el informe de intervención ya dice que automáticamente se elevaría esa modificación de crédito, y si es al revés, pues bienvenido sea, que realmente pues no habría que aportar tanto dinero. Bueno, lo que decía en el informe de intervención, ya se hace mención a esa posibilidad asumido por el Concello dependiendo si aumenta la cantidad debido a la demanda de usuarios. En este convenio vemos que hay 2 tipos de bonificaciones. La bonificación general, que sería la asumida por la Xunta y que sería, pues me voy a basar siempre en el año 2025, la bonificación será que serían 118.825,40 para el 25, 26 y 27. Y después hay una segunda bonificación social que nosotros le llamamos de política social, el Partido Popular, que solo se aplica a los usuarios empadronados en Barbadás. Estoy haciendo una pequeña explicación para el público que nos acompaña entienda todo esto. En los estudiantes, como bien decía la señora teniente alcalde, pues pagan 20 céntimos, después los pensionistas pagan 30 céntimos y las personas en riesgo de exclusión social les es gratuita. Viendo el informe de intervención, hay un reparto por existencia de crédito, o sea, hay un reparo, perdón, por inexistencia de crédito en la fecha del informe, como bien decía nuestro compañero del BNG. Así como la interventora quiere dar forma a través de una ordenanza a las bonificaciones sociales, la segunda bonificación, la pequeña, la que es por parte del Concello, entendemos que sí podría dar esa figura e incluirla en el convenio como se hace en otros concellos donde se da esa casuística. Aunque la Xunta lo ve más como compensación de tarifas municipales, es decir, no tendríamos que llevarlo a ninguna ordenanza ya que no sería viable si lo metemos como compensación de tarifas. Para la general sí que realmente pues lo vemos como ya inviable totalmente. En relación al levantamiento de... perdón, continúo la segunda. No le oí, perdón, que no le estaba yendo. Bueno, como ben dixen ao principio, Barbadás é un concello pioneiro nas bonificacións do transporte público. Bueno, corrixindo un pouco, ou intentando corrixir ou emendar o que dice a voceira do Partido Popular, o Concello de Barbadás bonifica dende, por exemplo, un billete de uso xeral dun viaxeiro medio, custalle a persona 85 céntimos. De 85 céntimos a 35 bonificou o Concello de Barbadás. A Xunta solo bonifica o 10%. Aclarar eso. Todas estas aportacións que aparecen aquí neste convenio son aportacións municipais. Aquí non interven a Xunta. A Xunta xa fai os seus descontos na TMG,
na TMX. Entonces non entendo moi ben por esta maneira non sei, de mesturar a información. A información é a que aparece aquí claramente no convenio, que son de unha media este ano, como solo é medio ano, son 63.000 euros, e o resto dos anos son de 118.000 as bonificacións de uso xeral, que son as que utiliza a maior parte da aprobación, ese número de viaxeiros e viaxeiras que se incrementou tanto nos últimos anos, e despois están as bonificacións sociais, que son unhas cantidades mínimas ata acadar este 1,35 que bonifica o Concello de Barbadás. Entonces, aclarar fundamentalmente eso e incidir unha vez máis en que somos pioneiros na bonificación do transporte público, exceptuando, creo lembrar, o Concello de Ourense, o mellor corríximo, señor alcalde, que tamén bonifica o transporte público. Moitas grazas. Bueno, algo que ten que ver tamén co tema da mobilidade, que se expuxa aquí creo que hai 2 meses, non sei se o goberno, creo que a día de hoxe todavía non resolveu o tema da parada do autobús que sobe a Piñor, na Sabucedo, que como expuxamos aí que hai creo que 2 meses, non lle para a xente que ven a facer xestións a Valenzá e non poden subir ese autobús. Moitas gracias. Non sei se o lembran. Bueno, vou facer unha breve comparativa respecto das diferencias, non? Entre o que estaba na actual de bonificacións xerais e bonificacións sociais un ano como 2022, pois sería un total de 105.800 euros, e do 24, 25 e sucesivos iríamonos a 122.882, que sería unha diferencia aproximadamente de 17.000 euros. Bueno, polo tanto, nós o que queremos solicitar é un desglose na votación, porque entendemos que nós non estamos de acordo co primeiro e o segundo acordo da proposta da alcaldía, e estaríamos a favor do resto, é dicir, nos estamos a favor de que se modifique, de que se aprobe esta prórroga, pero non do tema do levantamento do reparo, porque entendemos que o levantamento do reparo é unha facultade que ten o señor alcalde e que non debe vir aquí como na proposta da alcaldía, para que o pleno refrende o levantamento do reparo. O levantamento do reparo, facultade que ten vostede de poder levantar un reparo, aquí e en cualquier outro concello. E non entendemos que efectivamente teñamos que a corporación votar aprobar ese levantamento do reparo. Tampouco entendemos que efectivamente ampliar os límites das porcentaxes para comprometer os gastos plurianuais por riba do artigo 174 da Lei Reguladora das Facendas Locais. É dicir, vostedes o que teñen que facer é traer aquí un orzamento que temos prorrogado no 22, non trouxeron un orzamento no 23, estamos no 24 con orzamentos prorrogados, traer un orzamento que realmente leve implícito o gasto que vai supor esta prórroga. E isto non o fan. Entón, é dicir, de onde saquen o diñeiro é unha particularidade, unha cuestión que vostedes terán que asumir como goberno. Terán que facer unha modificación de crédito, terán que facer o que vostedes consideren que deben facer para afrontar esta diferencia de diñeiro que hoxe por hoxe non teñen nas arcas municipais, porque así o día a señora interventora no seu informe. E, de logo, nós non imos asumir esa responsabilidade digamos, a súa responsabilidade de non ter unhos orzamentos aquí. Xa digo, desde logo, se retiran o primeiro punto e o segundo punto, ou se fai unha votación distinta dentro da proposta da alcaldía con un primeiro e segundo acordo e outra proposta da alcaldía co resto dos puntos, o BNG votará a favor do terceiro, cuarto, quinto, pero nunca de xeito global de todo isto. E que non se me malinterprete, o BNG non está en contra da prórroga do convenio, está en contra do que se nos propón aquí na proposta da alcaldía que todas e todas imos votar hoxe. De acordo? Bueno, simplemente unha pequena reflexión, xa que aquí teñen o pacto con Democracia Ourensana e tamén no Concello que gobernan en Ourense tamén están con orzamentos prorrogados, non se sabe desde cando, onde xa non lle pagan os complementos a algunhas categorías profesionais no Concello, porque xa non hai diñeiros para, esperemos que desde logo aquí non collan ese tipo de coletilla, non teñan esa influencia negativa do Partido de Democracia e que se poñan as pilas e presenten os orzamentos en tempo e prazo. Grazas.
Sí, estamos totalmente de acuerdo con nuestro compañero del BNG. A ver, en relación al levantamiento del reparo, el Partido Popular está a favor de renovar el convenio de colaboración entre el Concello de Barbadás y la Consellería de Infraestructuras y Movilidad de la Xunta de Galicia para mejorar la economía de los vecinos de Barbadás. Es que eso estamos totalmente de acuerdo. Nuestro voto dependería de lo mismo que está diciendo el compañero del bloque nacionalista. Si se separan lo que son los puntos, nosotros votaremos a favor de que este convenio siga adelante, o sea, la prórroga del convenio, porque entendemos que es un bien para los vecinos en cuanto a su economía, pero realmente no estamos de acuerdo en un levantamiento de un reparo, cuando, bien explicado por el señor Sarín, es que es totalmente responsabilidad del señor alcalde levantar ese reparo. Entonces nos está pasando, en este caso, al grupo de la oposición, ¿vale? Al grupo de la oposición, a los mayoritarios, esa responsabilidad. Nosotros no estamos de acuerdo. Entonces, nuestro voto sería una abstención, porque no nos vamos a poner nunca en contra de lo que es renovar este convenio con la Xunta, pero lo que no estamos de acuerdo es que nos está traspasando la responsabilidad de levantamiento de reparo, cuando él sabe perfectamente en todos los concellos que tiene la potestad de poder levantarlo él. Entonces, no entendemos eso. No sé si la señora secretaria nos podrá decir o el señor alcalde quiere diferenciar los puntos para poder votar correctamente, o si no, el Partido Popular se abstendrá, pero sí que quede claro que nosotros estamos a favor de la renovación de este convenio con la Xunta, porque entendemos que está correcto en todo lo que realmente se ha dicho aquí y lo que se va a firmar. Ahora, el levantamiento de reparo no, y la culpa la tiene la corporación cuando no son unos ineptos para llevar los presupuestos, y lo digo así de claro al señor alcalde, vamos a dirigirme al señor alcalde, ineptitud total para llevar unos presupuestos y que sean prorrogados desde el año 2022. Eso lo sabe la ciudadanía. Hemos traído una moción en el pleno anterior. Entonces, yo creo que usted tiene que hacérselo mirar, señor alcalde. La frase va a ser durante todo el pleno, tiene que hacérselo mirar. O bien usted separa los votos para poder votar correctamente, o el Partido Popular se va a abstener, pero por el reparo que tiene que haya que hacer esta modificación de crédito. Y nada más, señor alcalde. Nada, dicirlle que o conselleiro Ramón Padrón que se fixeron xestións perante a propia empresa, perante a Xunta de Galicia, están estudiando as posibles opcións, porque claro, aí a Xunta de Galicia, a Consellería de Mobilidade, dice que non se pode parar, que é insegura esa parada na subida da gasolinera, que é insegura. Entonces, unha maneira sería que as persoas que van a Valenzá, pois que utilizaran a parada do Lidl para coller o autobús para subir a Piñor, pero a nós parecenos dar moita volta, estánlle dando precisamente voltas ao asunto para ver se atopan unha solución á caída, pero por agora non temos resposta nin da empresa que dice que a Xunta que lle impide parar aí. Respecto do tema do reparo, deso intervirá o alcalde. Simplemente dicir que o crédito modificarase evidentemente coa aprobación dos orzamentos, incrementarase a cantidad en relación con estas previsións, pero evidentemente a diferencia entre o crédito que hai agora e o que vai haber nos orzamentos é mínima, porque evidentemente hai crédito, é unha cuestión de uns centos de euros a razón pola que non hai crédito. Entonces non é necesario alarmarse porque se manexan os créditos dun ano para outro, inda que é verdad que non temos o orzamento actualizado entre 2022 e faltaron aí uns centos de euros. Moitas grazas. Pois ben, moitas grazas, dona Victoria, e moitas grazas a todos vostedes. Voulles explicar cal é a diferencia entre un levantamento de reparo de pleno e un levantamento de reparo de alcaldía. Vostede, doña Chelo, si trae os deberes feitos, teria que saber que hai levantamentos de reparo que corresponden ao pleno. E este é un dos casos. Entón, non bote balos fora no sentido de que el alcalde los eche afuera. No, este é un levantamento de reparo de pleno por lei. Nin máis nin menos. O alcalde, cando ten que levantar un reparo por sí mismo, faino. Entón, este é un levantamento de reparo de pleno conforme a legislación vixente. E dito eso, os orzamentos traeránse no seu momento,
aprobaránse ou non, traeránse, e por outra banda, decir que non se vai a votar por separado. Entón, procedo a votación. Votos a favor? Abstencións? Resto. Pois moitas grazas. Proseguimos co punto número 3. Expediente 2274-2024. Asociación Barbadas Enerxía. Ten a palabra a señora Tenente Alcalde. Moitas grazas. Pois, como dixen no punto anterior, unha vez máis, Barbadas volve ser pioneira nunha iniciativa que neste caso ten relación co medio ambiente e ca eficiencia enerxética, tal como é a creación dunha comunidade enerxética en Barbadas, que supón precisamente pois incidir no aforro, na eficiencia enerxética, nas fontes renovables, no almacenamento de enerxía, nos beneficios medioambientais e sociais, incide tamén no alivio da pobreza enerxética de determinadas familias deste concello, ou vai supoñer o alivio para esas familias. Coa creación da comunidade enerxética preténdese fomentar un novo modelo enerxético constituído precisamente con aproveitar a través da instalación de placas fotovoltaicas en edificios municipais esa enerxía e chegar a acordos de reparto de enerxía entre os asociados, entre os que está o Concello de Barbadas, que é o verdadeiro promotor desta iniciativa. Como ben saben, constituíuse recentemente esta comunidade enerxética que estivo aberta a toda a cidadanía. Participaron persoas de todo o territorio e constituíuse esta primeira xunta directiva para arrincar con esta iniciativa que vai supoñer unha mellora medioambiental e vai redundar na sostenibilidade. O seguinte paso despois da aprobación desta comunidade enerxética e dos estatutos no pleno para adherirse o propio Concello a esta iniciativa enerxética, o próximo paso, como dicía, será crear unha página web e nesa página web xa se dará toda a información precisa á cidadanía e darase a oportunidade a cada cidadán e cidadá do Concello de Barbadas para que se adira á comunidade enerxética. Como ben saben, fíxose un proxecto no que se estimaban, creo lembrar, non me lembro as cifras exactas, pero creo que eran 1 millón de euros, dos cales 200.000 están previstos investir en Sobrado porque é a cuberta do Parque Fidalguiño é a cuberta municipal máis amplia de todo o Concello e por iso se elixiu ese pobo e a zona de influencia dese pobo para que se beneficiaran deste excedente de enerxía que se produciría. Ademais, hai que ter en conta que a cuberta do Parque Fidalguiño prácticamente esa instalación, quero dicir, non gasta enerxía para sí. Entonces, toda a enerxía que xenerarían esas placas fotovoltaicas voltearíanse sobre a rede para veríanse refletidas nos recibos das persoas asociadas desa zona de influencia. Bueno, estamos á espera de que saian axudas, as liñas de subvención de financiamento por parte da Unión Europea. A Xunta de Galicia tamén está publicitando axudas encamiñadas a esta eficiencia enerxética e a favorecer a implantación das comunidades enerxéticas e o Concello de Barbadas estará alerta para beneficiarse e que se beneficien aos seus veciños e veciñas deste tipo de iniciativas novidosas. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra don Ramón Padrón. Ben, logo de escoitar a intervención da señora concelleira, gustaríanos saber se teñen información de cando van a sair esas axudas, a parte da páxina web para que se adiran a esta iniciativa, quixéramos saber se o Concello vai a investir con fondos propios diñeiro antes de que se solicite esa subvención e nos sexa concedida, porque eso non o explicou vostede na súa intervención. Moitas gracias. Gracias. Hola a todos e a todas. Bueno, básicamente eu quería decir que, bueno, este
Este tema foi tratado públicamente, estuvo accesible a todo a cidadanía. As dúbidas que poidan quedar ou resolver, pois había un traballo por parte de nós, os concelleiros e os representantes políticos tamén de facer chegar esta información a todos. Eu creo que isto é un trámite, simplemente aclarar o que Ramón quere aclarar, que o fará Victoria. Aquí para que quede públicamente, por si alguén lle resulta de interés, o proxecto moi similar a este está funcionando moi ben no concello da Illa de Arousa, así que convido a todo o mundo a que busque información acerca desto. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o vocera do Bloque Nacionalista. Ben, desde BNG concordamos coa necesidade de implantar este tipo de políticas de aforro enerxético. De feito, gracias. Temos defendido en varias ocasións mocións neste sentido, de propondo a instalación de paneles solares para aforro enerxético das instalacións municipais na cobertura de determinados edificios municipais que efectivamente puderan servir, como é o caso que nos ocupa, para minimizar ou reducir o aforro enerxético deste propio edificio e das distintas instalacións municipais. O que sí que, bueno, hai algunha cuestión ao respecto desta asociación que ven de constituirse, coas que pois non concordamos, digamos, nas formas e na maneira en como realmente se produciron este tipo de cuestións, non? Por exemplo, ao respecto de preguntar e plantexarnos se houve algún concurso para seleccionar os técnicos destas empresas Flink, Permae, etc. De feito, non sei, aquí aparecen co señor alcalde e co señora tenente alcaldesa na directiva desta nova asociación Barbadás Enerxía, xente que aparece así un pouco por arte de birli-birloque, non? Sin saber moi ben de onde veñen ou por onde veñen. Nós, xa digo, concordamos co sentido da asociación, ca proposta, ca idea inicial, porque nós, de feito, leváramos propostas, xa digo, repito, neste sentido, en plenos anteriores, pero, desde logo, non coa proposta que finalmente se nos plantexa aquí. De acordo, grazas. Moitas grazas, non Serafín. Ten a palabra a vocero do Partido Popular. Boa tarde a todos e a todas. Isto, bueno, tócame falar a min. Ainda estando na directiva tamén, porque viñen as dúas reunións que houve abertas ao público, que se botou en falta moita xente, por certo, porque creemos que tamén pode ser unha iniciativa interesante. Realmente, ainda así, ainda estando nesas dúas reunións, sí que me quedaron moitas dúbidas, estando na directiva igualmente, pois voluntariamente. Quedoume un pouco, bueno, a ver por que xurdía esta necesidade de promover a creación dunha comunidade enerxética. Creo que quedou claro que podía ser porque sí que nos axudaba como concello a conseguir máis puntuación nas subvencións. Simplemente o próximo pode confirmar. Tamén saber por que é preciso que o Pleno aprobe a constitución dunha asociación sen ánimo de lucro. Ou, bueno, deriva ao parecer da acta fundacional do 3 de abril, pero, bueno. A secretaria, no seu informe, solo fai mención a que é obrigatorio, por maioría absoluta, que fagamos eso, que o Concello poda adherirse e participar como socio. Entonces, pues, bueno, os estatutos non o sei. Tamén, falando de gastos, que tamén o falaron os meus compañeiros, como se fará frente aos gastos de xestión, incluso iniciais, hoxe, con Permai, con Flink, os gastos futuros, mentras non se podan fixar unhas cuotas aos socios, así como quen correrá cos gastos da páxina web, publicidade,
E nada, pois que creo que botamos en falta todos pois un poquinho máis de información. Noto. Ten a palabra dona Victoria. Para aclarar algunhas cuestións, dicirlles que a creación da comunidade enerxética ven dada por unha subvención da Unión Europea para crear comunidades enerxéticas no territorio español, entendo, desde logo no galego. Entonces o Concello de Barbadás, pois evidentemente, solicitou esa subvención e concedéronola e unha empresa a través dun contrato menor elaborou un proxecto e encargouse dos trámites de crear a comunidade enerxética. Custes para o Concello, señor Ramón Padrón, por agora o Concello non vai aportar nada, simplemente isto é un trámite para que o Concello, así o di, creo que é a Lei de Bases de Réxime Local, e neso terame que aclarar a señora secretaria, para o Concello formar parte desta comunidade enerxética da que é impulsor e evidentemente ten que ser socio fundador, pois ten que pasar por o trámite plenario. Custes para o Concello, por ahora ningún. Xa presentamos un proxecto para unha subvención, como xa temos explicado en numerosas ocasións, para unha subvención de instalación de placas fotovoltaicas nun local municipal, o do Centro Social de Piñor, e estamos á espera de que a Xunta de Galicia resolva esta subvención a favor ou favorable ou desfavorable a petición feita desde o Concello de Barbadas. E despois van salir unhas axudas moito máis ambiciosas noutra liña de subvencións que veñen de Europa, e é onde temos pensado encaixar o proxecto da pista Fidalguiño, da coberta da pista Fidalguiño. E, bueno, como calquera comunidade de propietarios, como se explicou en todas as reunións, nas dúas reunións ou tres, xa non lembro, pois funciona do mesmo xeito. Todo o mundo ten que aportar unha cuota e poñerse a andar unha vez que se constitúa. Nada máis, grazas. Bueno, pois contestarlle aquí ao meu compañeiro Dani Rey que xa ve vostede que hai xente que vai a reunións e non se entera do que non aclaran as cousas. Entón, témonos que enterar no pleno, porque aquí é onde se hai que explicar as cousas para votar e para que consten en acta e para que toda a ciudadanía o saiba. Aquí ten o exemplo que a persoa que está na directiva pide ya as mesmas aclaracións que estou pedindo eu sin ir ás reunións que non poden ir por temas de traballo. E a señora concelleira agora explicou máis ou menos, ahora enteramos, que primeiro pediuse unha subvención, quixen entender eu, para un tema que supoño que ese proxecto entón xa se está pagando con esa subvención que se recibiu, porque vostede recoñece que se recibiu, non dixo a cantidade, e supoño que con eso se pagaría ese proxecto e se pagará a página web. E a continuación, unha vez constituído isto todo, pídese esa subvención máis ambiciosa que ven da Unión Europea, como vostede acaba de dicir. Vale, non dixo cantidades, pero deberías dicir aquí. Entón, agora xa parece que nos enteramos un pouco. E mire, vostedes, mírense estas constitucións, estas asociacións, porque se un membro da directiva tamén lle está pedindo aclaración no pleno, aquí eu non entendo nada. Moitas gracias. O Bloque Nacionalista quere intervir. Nada, moi breve, simplemente reiterar que o noso posicionamento non é contrario a este tipo de cuestións, como dixen antes, porque xa trouxemos como moción en varias ocasións, pero sí que non acabamos de ver claridade ao respecto de todo isto, non? É dicir, unha subvención, unha empresa, un contrato menor, houbo contrato para escoller a empresa, é dicir, que son amigos de quen? É dicir, é que parece todo así demasiado... alguén que pasaba por aquí, unha empresa que pasaba por aquí, contrato menor. É dicir, supoño que habrá un concurso e que un concurso público onde podan optar distintas empresas ou non sei. Hai cuestións sobre as que non tampouco se fala das cuantías no económico, etc. Bueno, hai cuestións sobre as que non acabamos de
de clarificar e que, polo tanto, sin estar contrarios ca proposta en sí, porque nos parece correcta, non coa forma na que se presenta a pleno. Grazas. Bueno, seguirei falando eu. En parte, sí que algunha das cousas que dixo sí que se habían dito nesas reunións, pero efectivamente esa parte, por exemplo, das cuotas que tiñan que pagar os socios que deberían de pagar nun futuro, pois bueno, tampouco se falou nunca nada deso, ainda que sí que vexo que está na Constitución, pero bueno, isto todo basase en que o Concello vai ser o que teña que poñer as placas, que a ver se consigue esa subvención, senón realmente a comunidade enerxética casi está morta. Dicir, ao mellor igual había que ter as placas e a enerxía, e despois ao mellor pensar en que o que se pode revertir que revirta a unha comunidade, porque casi seguro que non han ser cantidades moi grandes, dependendo da cuota que salga e tal, pois o aforro é mínimo, pero bueno, sí está ben, a verdade que sí. En Piñor tamén, no local social, xa se existiu nunha reunión que posiblemente, ao mellor, non sei, se habería algún problema con patrimonio ou con algo, porque bueno, creo que é un edificio protegido, xa houbo algún problema na reforma e construcción, polo tanto, non sei, a ver. Nada máis. Moitas grazas. Lamentamos a desconfianza amosada por parte do BNG, habendo formado parte dun goberno no seu día, que poña en dúbida de si un técnico pasaba por aquí, hizo un proxecto, ou si unha subvención nos la dieron, non sei, pareceme un pouco raro, extraño, pero bueno, evidentemente unha subvención publicada con un expediente, concédense, creo que foron 14.500, non me acordo da cifra exacta, son moitas subvencións as que consigue este Concello, por sorte, por o traballo de todo o equipo de goberno, por suposto. Sobre o tema da afectación de patrimonio, a técnica municipal, a xefa do Servicio de Urbanismo, xa explicitou que non existía ningún problema para instalar placas fotovoltaicas nun edificio afectado por patrimonio. Non me acordo cual outra dúbida había. Isto consta de varias fases, vounas dicir porque só teño un minuto. A fase de planificación inicial, que foi cando nos concederon a subvención e se fixo os primeiros pasos para constituir a comunidade enerxética. A segunda fase, que é a constitución da propia comunidade enerxética, onde non se fala de cotas porque para iso hai que volver a reunirse. Isto é o trámite para que o Concello se incorpore á comunidade enerxética. A terceira fase, análise técnico sobre as posibles instalacións e os beneficiarios potenciais, e a última fase, a fase de confección do proxecto ou dos proxectos. Grazas, moitas grazas. Ben, vou explicar tamén de novo. Don Ramón Llobes, señor Llobes, vostede estivo na Asamblea. Entón, primeira cuestión. Díxose na propia Asamblea que era absolutamente necesaria a existencia e a constitución desta comunidade enerxética para poder optar e ter máis puntos a efectos de subvencións. É imprescindible? Non. É necesaria? Sí. A efectos de que? De puntuar para unha subvención. Segunda cuestión. Isto creo que plantexou don Serafín. Vostede estaba na reunión e poderá confirmar que foi así. Foron os propios asamblearios ou asambleístas e as asambleístas as que propuxeron que o alcalde fora o presidente. Tamén propuxeron que fora vostede membro creo que foi así, membro da dirección. Non houve outra cuestión. Entón, se viñeran, sabían, pero aquí había membros da oposición e saben como se desenvolveu a asamblea. Entón, foi así. Eu, de feito, non quería, e pode dar don Ramón Llobes fe deso. Ademais deso, tamén é certo que os membros do equipo director do plan redactor dixeron que era convinte que fora o Concello, non necesariamente o alcalde, quen estivera no que a directiva por unha razón necesaria. Bueno, necesaria non, por un argumento sólido, porque somos os propietarios das instalacións. Por exemplo. E despois, en relación aos gastos, tamén se comentou que eses gastos decidiría a Asamblea como xestionalos, se había algunha cuota ou non a había.
foi o que se dixo. E, de feito, funciona como unha comunidade. Isto chamase comunidade enerxética. Entón, é o mesmo que unha comunidade de veciños e veciñas. Pois, na propia asamblea da comunidade, neste caso enerxética, decídese como asumir e distribuir eses custos. Dito eso, a Xunta de Galicia tamén dixo no seu momento, agora non sei se é novo conselleiro ou non, a verdade é que non sei, neste caso, neste ámbito, que habería liñas de financiamento a efectos deste tipo de gastos e de custos. Tamén o señor alcalde, neste caso eu, dixen que me comprometía a que, na medida do posible, se financiaría en caso de que non houbera financiamento da Xunta para isto, pero seguramente que vai haber. Entón, creo que non hai dúbida ninguna. Está todo claro. Ademais, foron convocados veciños e veciñas. Había participación dos veciños e veciñas de Sobrado. Creo que estaban tamén aquí veciños e veciñas de Piñor. E poderonlle trasladar a vostedes tamén o que se dixo. Porque vostedes tamén os coñecen e saben quenes son. Entón, aquí non hai ni trampa ni cartón. Nin trampa nin cartón. Creo que me expliquei con meridiana claridade. Entón, procede, polo tanto, a votación. Votos a favor. Abstencións. Grazas. Pasamos ao punto número 5. 4, perdón. Expediente 2657, aprobación inicial da modificación da ordenanza de convivencia cidadá do Concello de Barbadás. Ten a palabra dona Victoria Morenza. Pois ben, aproveitando que facíamos unha modificación da ordenanza de convivencia cidadá dando cumprimento a un acordo plenario, o anterior acordo plenario do mes de... Perdón un tiño. Si falen un poquinho máis baixo, por favor, que escoito desde aquí. Agradezollo. do mes de abril, pois modificáronse, ademais de utilizar un spray antiolor ou para os ouríns dos animais, aproveitouse, como dicía, para introducir outras modificacións, como poden ser a de que se proíbe a realización de traballos e obras en locais e vivendas particulares que causen ruídos ou molestias ao resto dos veciños entre as 22 horas e as 8 da mañá. Tamén se modificou outro dos apartados no que se proíbe a realización de parrilladas en balcóns e terrazas de vivendas do casco urbano que cos seus fumes e cheiros provoquen molestias aos veciños. Tamén se modificou outro apartado que afirma que está prohibido facer necesidades fisiolóxicas como, por exemplo, defecar ou uriñar ou cuspir nos espazos públicos salvo nas instalacións ou elementos que estean destinados especialmente á realización de tales necesidades. Despois tamén se cambiou outro dos artigos, o artigo 33, que di que toda persoa que pasee con cadelos pola vía pública ou espazos privados de uso público adotará as medidas precisas para que estos non ensucien as súas deposicións ou misións. A tal efecto deberá levar, o que dicía antes, unha botella de auga para minimizar o impacto das miccións que deberá botarse sobre a micción xusto despois de producirse. Non limpar con auga ou co spray acaído os ouriños de cans nas vías públicas vai constituir unha infracción leve. E despois todo isto conleva as conseguintes infraccións que xa vostedes comprobaron na documentación que se lles entregou. Pois infraccións leves ou máis graves ou todo eso que xa se dice aí en relación a quedando como se provocar molestias á veciñanza convírtese nunha infracción, creo que é leve. Bueno, todo eso está explicado na proposta que se tanto da alcaldía como na proposta da propia policía local, que foi quen fixo parte destas propostas relacionadas co ruído e coa convivencia cidadá, precisamente. Moitas grazas. Don Ramón, non quere intervir. Don Daniel. Nada, simplemente pois reiterar eso, que se trata dun acordo plenario que, tal como dice a teniente alcalde, que é un asunto de trámite que entendo que non require moito debate. Grazas. Ten a palabra o vocero vocera do Bloque Nacionalista. Sí. Bueno, deste grupo político estamos de acordo con esta
esta proposta de modificación da ordenanza. Vemos que inclúe varios apartados do informe da Policía Local, como acaba de reseñar a Tenente Alcaldesa, inda que sí, creo que, e desto evidentemente non vou facer debate, pero creo que o 36.2, que é a infracción que é grave, non leve, como ela di, pero bueno, donde se incluiría o apartado relativo a non limpar agua con spray ou ouriños dos cas en vía pública. E bueno, decir que inclúe nos acordos da proposta da Alcaldía as iniciativas que aprobamos no pleno do mes de abril, a moción que trouxe aquí o BNG, e entón congratulamos en que efectivamente isto se modifique así en tan breve prazo. E si nos congratularíamos tamén en que, poño por caso, o acordo cuarto daquela moción que iba vinculado ao baldeo, desinfección e decoro das beirarrúas, que tamén pudera efectivizarse o mesmo que a modificación da ordenanza. Grazas. Gracias a vostede. Ten a palabra o voceiro ou vocera do Partido Popular. Hola, boas tardes a todos e a todas. Desde o Partido Popular estamos de acordo con esta modificación, como así o dixemos tamén no pleno do mes pasado, do 8 de abril. Estamos de acordo. Simplemente un erro que ven aquí, que pon incluir un apartado M no artigo 8. Apartado L debería ser, non M. Porque o apartado L non hai. Eu fui o único que ven así un pouco de... Por o demais estamos de acordo. A antigua ordenanza ten hasta o apartado K. Sería incluir o apartado L, non M. Simplemente sería eso, nada máis. Sí, é o único que vin. Vamos, estuve nos vendo todos un por un. E na ordenanza que temos hoxe en día, porque este ainda non está aprobada a modificación, o artigo 8 ten hasta o punto, ten hasta a letra K. Entón sería incluir o apartado L, non M, simplemente. Nada máis. Bueno, isto é unha cuestión burocrática administrativa que se solventa. O contido do que é a ordenanza está claro. Dona Victoria, quere vostede intervir? Nada máis. Se non hai dudas. Don Ramón? Don Daniel? Solo puntualizar unha cousiña sobre o que pide o concelleiro BNG, aquel punto 4 do acordo de limpeza e baldeo de rúas e desinfeccións que, bueno, xa se fixaron por parte da Teniente Alcalde, esa petición de máis limpeza por parte da empresa concesionaria, pero aparte, bueno, pois tamén incido un pouquiño na información cotidiana que as concelleiras e concelleiros dos diferentes grupos políticos poden trasladar a estes concelleiros, este grupo de goberno, sobre unha necesidade concreta para actuar inminentemente. Mesmo cos medios municipais, se a empresa nese momento non pode facelo. Con respecto á coletilla sempre do partido que represento neste concello, pero alá no concello de Ourense, pois benvido sexa así pois podemos seguir demostrando que traballamos desde este goberno. Gracias. Moitas gracias, don Daniel. Ten a palabra o voceiro ou vocera do Bloque Nacionalista. Nada máis. Pois neste caso, dona Nieves, supoño, tampouco, nada máis. Dona Victoria, quere vostede engadir algo máis? Nada máis. Bueno, pois engadir unha cuestión moi breve. Falaba vostede de incidencias que poden transmitir os concelleros e concelleras. Hai unha páxina, unha pestana, para recoller incidencias na páxina web do Concello. Entón, tamén se poden trasladar por aí. E agradeces esa colaboración da veciñanza precisamente porque aquí hai agora mesmo 34 ollos, pero 24.000 son máis. E aportan máis visión a efectos de solventar incidencias. Moitas grazas. Votos a favor? Unanimidade. O seguinte punto é o expediente 2659, aprobación inicial da modificación da ordenanza de animais domésticos e salvaxes en cautividade do Concello de Barbadás. Ten a palabra don Daniel Rey. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois tampouco me vou estender moito porque basicamente é outro asunto de trámite. Este ven a facer cumprimento ao acordo plenario do mes pasado, para que quede constancia en acta, pois aquel acordo
pedía que toda persoa que pasee con cadelos pola vía pública ou espazos privados de uso público adoptará as medidas precisas para que estes non ensuxen cas súas deposicións ou miccións. A tal efecto, deberá levar unha botella de auga para minimizar o impacto das miccións que deberá botarse sobre a micción xusto despois de producirse. A maiores, pois, incluir un apartado dentro das infraccións que dirían non limpar con auga ou co spray caído os ouriños dos cans nas vías públicas. Bueno, pois, dado isto, pois propoñemos o seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación da ordenanza de animais domésticos e salvaxes en cautividade do Concello de Bordás, quedando como segue. Modificar o artigo 3.1 H, quedando como segue. Toda persoa que pase con animais pola vía pública ou espazos privados de uso público adoptará as medidas precisas para que estos non ensuxen coas súas deposicións ou miccións e a tal efecto deberán recoller os excrementos que se depositen nas vías públicas ou espazos privados de uso público e levar unha botella de auga para minimizar o impacto das miccións. Incluir un apartado R no artigo 46 co seguinte tenor: non limpar con auga ou co spray caído os ouriños dos animais das vías públicas. E o seguinte, bueno, pois son as consideracións legais. Solamente facer un par de puntualizacións. Primeiro, pois que os acordos plenarios que traemos aquí, que son levados adiante, pois xa ven que cando son cousas que se poden facer, fanse na maior brevidade posible, outros, pois, evidentemente, levan máis tempo. Tamén teño que decir, porque a raíz de que o mes pasado pois se trouxera esta proposta de modificación das ordenanzas, tanto de convivencia cidadá como a de animais domésticos, pois a este goberno municipal, en concreto a este concelleiro, que saben que traballamos en conxunto a área de tenencia e alcaldía e a miña área no tema dos animais, pois que sí que nos fixeron a chegar, que sí que nos dixeron en moitas ocasións que está moi ben incluir isto nas ordenanzas, porque, aínda que algo que parece evidente, pois que non se leva a cabo en todos os concellos, entón, pois que é unha iniciativa estupenda. Tamén decir, porque incluso xa mañá que estando na rúa, en concreto cun vertido dun insecticida que botaron para evitar precisamente os ouriños dos cans nas fachadas dos edificios, pois estiven cun veciño que me pedía, pero tedes que sancionar. Pois, a ver, é unha evidencia que só se pode sancionar cando se colle infragante e evidentemente non hai un policía detrás de cada can que pasea pola rúa. E iso tamén ven a seguinte cousa que quería decir, que, se non lembro mal, nese mesmo acordo do pleno pasado, pois pedían tamén que se fixera unha campaña pública de concienciación e que neso tamén se está traballando para que todos estes cambios que propoñemos pois que cheguen a maior parte da cidadanía posible e, sobre todo, pois os propietarios de mascotas. Moitas gracias. Moitas gracias a vostede, don Daniel. Non quero intervir, don Ramón. O vocero voceira do BNG. Sí, por un lado, e xa digo que non tampouco quero facer debate porque non o teño nitidamente claro, pero dá má sensación que na ordenanza anterior as sancións se incluen no apartado de sancións graves e en esta se incluen as leves. Xa digo que non, en todo caso que se revise, pero dá má sensación de que hai aí un pequeno, polo menos eu teño así constatado, pero xa digo que tampouco quero facer un debate desto porque non é o caso. É dicir, aprobouse, aprobase a ordenanza, vai para diante e se vai instaurar este tipo de proposta que propuxo aquí o BNG e nos parece perfecto. Pero, bueno, en todo caso, creo que hai un pequeno, non sei, pero xa digo que non quero facer un debate desto porque tampouco teño aí nitidamente claro, pero creo que hai un pequeno e de aprobar que se aproben as dúas igual, que se meta nas dúas como unha sanción, se é leve, e se é grave, de acordo? Eu creo que é grave na primeira e nesta segunda que se... Bueno, en todo caso, e despois, bueno, respecto do tema do que se fala dos baldeos, pois sí, perfectamente, é dicir, nós xa expliquei na moción anterior do mes de abril, é dicir, no 2015 se efectivizaran este tipo de baldeos en unha parte moi concreta da parroquia da Valenzá, nomeadamente na zona da Solaina. Isto non se instaurou no resto das beirarrúas e no resto das zonas, nomeadamente a Valenzá, pero podía ser aplicable ao resto, evidentemente, do Concello, e eu creo que estas cuestións non hai cidadar de primeira e de segunda, é dicir, todos teñen o mesmo tipo de dereitos e aínda que aquela zona estuvera moi mal, que si o estaba, ten o mesmo dereito o resto dos vecinos das outras vilarrúas tamén para que se efectúe ese baldeo e ese decoro das zonas públicas. Grazas. Grazas a vostede. Bueno, pois ten a palabra o voceiro
do Partido Popular, ou voceira. O Partido Popular de Barbadás está de acordo tamén con esta modificación desta ordenanza que creo que se creou no ano 2016 e é a primeira modificación que se lle fai hasta onde... E estamos de acordo, vale? Pois moitas grazas. Dona Vitoria, quere intervir novamente? Non. Pois ben, dado que non hai máis debate, vostedes queren. Don Ramón. A segunda, bueno, pois si quere. Eles non queren intervir? Tú? Vale. Non, pero sigo falando como portavoz, non? Sí, claro. Pois, un pouco para responder ao concelleiro do BNG, pois este asunto sobre onde incluir as infraccións, pois, é un asunto pois xurídico no que o goberno pois non só influir, non influe nas decisións de carácter xurídico administrativo. Se hai algunha modificación que facer, pois entendo que será os servizos xurídicos do Concello, nomeadamente a señora secretaria, a que teña que leválo a cabo. E con respecto aos baldeos, insisto que é a concesionaria que ten que facer eses baldeos e que non impide que os servizos municipais tamén fagamos, que para eso temos ferramentas. Estamos cheos de traballo, evidentemente, pero se poden chegar a facer. Nomeadamente, pois, me ocurre pois estes días, por exemplo, que ven a festa das Lamas, o que convido a todo o mundo a asistir, pois probablemente pois se faga un baldeo desa zona pois para ter maior decoro. Gracias. Moitas grazas. Alguén quere intervir? Don Ramón dixo que non. O Partido Popular, dona Nieves. O Bloque, tampouco. Pois ben, pois, polo tanto, procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Pois moitas grazas. Se me ven ás veces pulsar o botón ou non, antes dixéranos que tiña que ter o micro sempre pulsado, sempre encendido. Parece ser que non, porque senón non recolle ben o audio. Non teño que andar cada vez que interveño quitando o pondo e a veces é un pouco de incordio. Por iso repito ás veces o que digo. Bueno, pois unanimidade nesta ocasión. Pasamos ao punto número 6, que é o expediente 2193, recoñecemento de compatibilidade. Bueno, boas tardes a todas e a todos. O recoñecemento de compatibilidade que traemos hoxe aquí é dunha traballadora do Obradoiro que pide compatibilizar a súa pertenencia ao Obradoiro con un traballo a tempo parcial por a tarde que non interfire en absoluto coa súa labor no Obradoiro e, por tanto, reconhecémoslle a compatibilidade. Trátase de María Teresa Álvarez Nogueira, que é unha peón de xardinería e pide a compatibilidade para traballar a media xornada nunha oficina. Se alguén quer algunha outra aclaración ou tal, pois estamos dispostos aquí para facilitarlle. Moitas grazas. Don Ramón, nada. Don Daniel non quere intervir. O Bloque Nacionalista tampouco. E o Partido Popular tampouco. Ou sí. Hola, boa tarde. Nada, simplemente é algo de obrigado cumprimento e aínda que esta traballadora non pertenece ao cadro de persoal do Concello, entendemos, como é lóxico, á vista está o informe de Secretaría, de que ten que pasar e que nos temos que pronunciar sobre a compatibilidade. O que sí é conveniente, visto a documentación que temos, perfecto, estás a informar que no tocante ao horario non interferiría, tampouco nas funcións, pero o que non contamos é que a información de que actividade é a que vai a realizar, non só a ocupación, senón a empresa. Non é necesario, por protección de datos, que se nos traslade agora no pleno, pero sí nos gustaría saber si en Secretaría ou na dirección do Obradoiro o que sí nos gustaría saber é si en Secretaría ou na dirección do Obradoiro figura esa información de onde vai prestar os seus servicios, empresa e actividade,
Por que? Non é o caso, probablemente, pero pudera darse de que esta persoa, como auxiliar administrativo, traballara nunha gestoría que presta servicios para o Concello ou nunha empresa de construción vinculada a algún concelleiro ou concelleira da corporación. Entonces, habería que contar con un pouco máis de información. No tocante ao informe de secretaría, perfecto, ven unha regulamentación de como é o procedimento, pero sí que hai unha cuestión que nos gustaríanos que se aclarase no apartado C deste informe de secretaría. Dice que polo xefe do servizo do departamento onde o empregado presta os seus servicios ou o xefe de recursos humanos da dependencia que tramite o expediente emitirá ese informe favorable ou desfavorable. Non sabemos se realmente o director ou directora do obradoiro, que é o informe que temos favorable encima da mesa, é o cargo competente para elo. Si é o cargo competente para elo, gustaríasenos que quedara constancia de que esa persoa, o director ou directora do obradoiro, conta ca información que acabo de decir. Cal é a empresa onde vai prestar os servicios, cal é a actividade que realiza e se ten algún vínculo co Concello de Barbadás. Por o resto, non temos ningún outro tipo de cuestións que podamos pronunciarnos. Gracias. Moitas grazas. Facilite a información que poda facilitar. Bueno, eu vou a facilitar a información que teño, a que consta no expediente, que é a solicitud da traballadora, que en concreto di que vai a prestar que el puesto a compatibilizar es en el sector privado en un ámbito funcional distinto a mi actual puesto, en lo que no existe conflicto de intereses. Evidentemente, a información que temos ao día de hoxe. Recabaremos esa información e a pondremos a disposición da... El interviu agora que vostede quere facer uso da palabra, non? Don Daniel, Bloque Nacionalista, Partido Popular, queren intervir. Pois ten 3 minutos novamente. Nada, vou ser breve. A ver, o conflito de intereses non é a traballadora que non ten que dicir. Somos a empresa, neste caso o Concello onde está prestando os seus servicios. Simplemente eso, nada máis, gracias. Pois moi ben, moitas grazas. Non quere intervir novamente. Pois entón sometemos o punto a votación. Votos a favor? Abstencións? Grazas. Pasamos ao punto número 7, que é o expediente 3521, moción do Grupo Socialista de Barbadás e Democracia Unésana solicitando a mellora da financiación para o cumprimento da legislación sobre benestar animal. Ten a palabra don Daniel Rey. Gracias, señoras concelleiras, señores concelleiros, señor alcalde. Ben, incidindo un pouco na intención que temos dende o goberno municipal para que se faga constancia de que traballamos en conxunto e sin ningún tipo de momento, sin ningún tipo de discrepancia, pois traemos unha moción máis a este pleno que ten que ver ca xestión ordinaria que nos encomendan desde outras administracións e que basicamente pois que non nos financian na súa totalidade. E así pois vou a ler un pouco por riba a moción e despois deixo a palabra na segunda intervención a teniente alcalde. O actual goberno do Concello de Bordás ten como unha das bases da súa xestión o cumprimento da legislación sobre benestar animal, sendo actualmente un dos poucos concellos de Galicia que se esforzan por cumplir a legislación e por mellorar a xestión sobre a protección dos animais domésticos e ou cimarróns. Falemos de evolución sobre a xestión de benestar animal neste concello e a normativa aplicable. Ata o ano 2012, Protección Civil de Barbadás recollía os animais abandonados e ou perdidos e os entregaba na canceira municipal de Ourense, contando ca boa vontade das responsables da protectora xestora por aquel entonces das instalacións. Dado o carácter informal dese sistema, nese mesmo ano os responsables de Protección Civil propuxeron ao goberno municipal daquela época a sinatura dun convenio co Concello de Ourense para darlle seguridade xurídica a esta situación. Finalmente adoptouse un acordo asinado entre a protectora Progape e a agrupación de voluntarios de Barbadás mediante o que se lles aboaría un prezo acordado por cada animal entregado. Sistema que está vixente a día de hoxe, ca única salvedade de que é o Concello de Barbadás, non a agrupación de voluntarios, o que abona eses pagos a Progape.
Daquela non existía a problemática actual cos felinos, co cal non se contemplou no acordo. No ano 2016, o Concello de Bordás, ante a heteroxénea normativa estatal e autonómica sobre a temática, decidiu ordear a nivel municipal sobre a súa competencia en materia de benestar animal, aprobando a Ordenanza de Animais Domésticos e Salvaxes en Cautividade, que acabamos de modificar neste mesmo pleno, que incluíu unha serie de novidades en prol da mellora da calidade de vida dos animais do Concello. No ano 2017, a Xunta de Galicia aproba a Lei 4/2017, unha boa normativa, todo hai que decilo, unha boa normativa que lle brinda protección aos animais e que por primeira vez inclúe as colonias felinas para gatos da rúa a posibilidade dunha protección e regulación, concretamente no seu artigo 36. Así a todo, esta lei tamén ven a obrigar os concellos a asumir íntegramente a aplicación da legislación sen artellar na mesma lei ningún mecanismo de financiamento. No ano 2023, recentemente, o Congreso dos Deputados, por iniciativa do Goberno do Estado, aproba a Lei 7/2026, de 28 de marzo, de protección dos dereitos e benestar dos animais. Unha normativa moi ambiciosa, con notables avances na materia, pero que, ao igual que a legislación autonómica, imponlle unha serie de obrigas aos concellos sin incluir no texto legislativo mecanismo algún de financiamento local. Actualmente o Concello de Bordás exerce as súas competencias na materia animal de xeito coordinado entre a Concellería de Emerxencias e a Tenencia de Alcaldía para resolver tanto o traballo de campo como o traballo administrativo. As cifras son moi elocuentes. No ano 2023 entregáronse un total de 65 cans e gatos domésticos nas instalacións de Progape. Estes animais que proceden de abandono ou perda e non están identificados son recollidos, albergados, se é o caso, e transportados ao centro de recollida animal polos membros de Protección Civil. Aquí fago mención a que non están identificados porque evidentemente se están identificados mediante microchip pois son entregados ao propietario mediante os cauces normativos. Con respecto ás colonias felinas, actualmente o Concello colabora con dúas asociacións formadas por unha dúcia de voluntarias e voluntarios que se encargan da alimentación, captura de animais para castración e o control das colonias. O Concello asume a maior parte dos gastos de alimentación destas colonias, as asociacións colaboran con fondos propios tamén, as castracións e a atención veterinaria urxente. As colaboradoras e colaboradores están acreditados polo Concello, as colonias están rexistradas e os animais censados e identificados conforme a legislación vixente. Tamén se está a preparar un galpón para os usos que precise, no seu caso, a xestión de colonias felinas. Para levar a cabo todo este traballo de benestar animal, a maiores de partido económico dispónse dun lector de chips, lazo de amar homologado, redes de captura, xaulas trampas de varios tamaños, transportins, colares, bozais, inmovilizadores, equipos de protección persoal, unha furgoneta e un remolque para transporte, cometeiros e casetas para as colonias, xaulas habilitadas na base do ruxidoiro, o persoal de protección civil, as voluntarias e voluntarios das asociacións, a policía local, persoal administrativo do Concello e clínicas veterinarias colaboradores. Todo isto fai de Barbadás un referente en materia de benestar e protección animal, en palabras non deste concelleiro nin deste goberno, sino de entidades asociativas na materia. De feito, estamos agardando a ter unha reunión con varias asociacións que queren vir a coñecer o noso actual sistema, que sí que é mellorable, por suposto, pero que queren vir a coñecer o noso actual sistema de benestar animal para anunciarlles a outros concellos cuáles son as maneiras de facer a cousa. Bueno, en resumo, un conxunto de medios propios que comprenden un gasto económico e un importante traballo de campo que lastran outras... Vale, solamente... O que pedimos nesta moción é que os organismos competentes da Xunta de Galicia do Estado e ou Diputación destinen os recursos suficientes ao Concello para que o cumprimento da legislación sexa financiada íntegramente, sen ter que recudir a fondos ou recursos municipais. Gracias. Moitas grazas. Don Ramón, non quere intervir. O Bloque Nacionalista... Sí, nada, moi breve. Nós concordamos con esta proposta de PSOE e Democracia e, bueno, o que sí simplemente reseñar que independientemente de que haxa ou non fondos ou que veñan partidas da Xunta do Estado que sexan suficientes ou non para a realización deste traballo, que non se deixe de efectivizar o traballo, que non se deixe de recoller este traballo que está facendo desde o servizo, porque eu creo que queremos desde o BNG que é absolutamente importante e que non se debe de deixar en desamparo. E nada máis. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra a voceira ou voceiro do Partido Popular. Neste caso, voceira. Vamos a ver, lendo o que a moción do Partido Socialista, polo que pon aquí, actualmente no Concello colabora con dúas asociacións conformadas cunha dúcia de voluntarios.
Creo entender que dixo o señor Rei que están inscritas no Rexistro Galego de Asociacións para a Protección e Defensa de Animales. Creo que dixo que estaban inscritas, non? Non dixen tal cousa. Ah, vale, perdón. Vale, entonces, vamos a ver, ustedes ponen que los organismos competentes de Xunta de Galicia, Estado ou Deputación destinen os recursos suficientes ao Concello para que o cumprimento da legislación de bienestar animal, que sean tanto a Xunta como a Deputación ou, es que estos perdón, señor alcalde, es que isto é horroroso, pero un momento, porque es que... Prenderá en un endivin nestes últimos. Non, non é culpa súa, digo que isto non se pode, Bueno, voy a lo que voy. Vamos a ver, si estas asociaciones, por así decirlo, estuvieran escritas en el registro gallego de asociaciones, nos vamos al Diario de Galicia, ¿vale? De la orden de 12 de diciembre del 2023, y ahí automáticamente tendrían una serie de bonificaciones y de subvenciones para las asociaciones de protección y defensa de los animales, de acuerdo en el artículo 29, pero tienen que estar registradas, como bien dije antes, en la Asociación para la Protección y Defensa de Animales de Compañía. Las actuaciones de las subvenciones entran los gastos derivados de acto clínico para identificación animal, gastos derivados de mantenimiento, gastos derivados de la aplicación de medidas profilácticas, campañas de concienciación, adquisición de material. Bueno, lo único que no entra es el IVA, y entran una serie de hidrolimpiadoras, bueno, para este tipo de asociaciones. Vale, si no están registradas, tienen que registrarse y entrarían dentro de esta de la subvención de la Xunta de Galicia, ¿vale? De la subvención de la Xunta de Galicia. Entidades beneficiarias. Pueden ser beneficiarias de estas ayudas las asociaciones sin ánimo de lucro legalmente constituidas e inscritas en el Registro Gallego de Asociaciones para la Protección y Defensa de los Animales, para poder ser beneficiarias de las ayudas para los gastos subvencionables destinados a la atención y cuidado de los animales domésticos de compañía que se encuentran en los centros de recogida autorizados. Hay 39 en Galicia. Bien dije antes que si pertenecen a esta asociación, los gastos derivados de actos clínicos veterinarios, animales esterilizados, gastos derivados de acto clínico veterinario. Aparte de eso... A Chelo, ten que rematar. Antes estuve hablando, es que no creo ni que pasaran 3 minutos. Pues sí. Vale 10 segundos máis, pero con eso non vai a solventar nada tampouco. Os 3 minutos pasaron. Vamos a ver, es bien fácil, es que no voy a leer el DOGA entero, ¿vale? Solamente les digo que si ustedes colaboran con esas asociaciones de los gatos, realmente si no están registradas no podemos pedir ayudas. Entonces, esto es incongruente lo que están pidiendo aquí, ayudas de la Xunta o del Estado o de la Diputación para este tipo de gastos. Remate, que tengo Vale, después remato. Grazas. Ten a palabra a señora tenente alcaldesa. Moitas grazas. Bueno, moitas grazas a Consuelo Obispo por as súas aclaracións e por as súas aportacións. Pero este Concello de Barbadás leva pedindo subvencións dende a época de María Castaña, este goberno socialista, desde que gobernamos. O sea, de cando Rafael Sierra Carril era concelleiro de Medio Ambiente, xa pedía estas subvencións á Xunta de Galicia e levamos anos recibindo subvencións. E levamos anos facendo un traballo espléndido, porque teño que falar a pro do meu compañeiro Rafael Sierra, para atender as colonias felinas dispersas por todo o Concello, que parece que se foron reproducindo dende que o Concello de Barbadás asumiu moita desta atención, unha atención que facemos de bo grado, que non vamos a abandonar, señor Serafín, en ningún momento, a pesar dos pesares de que non recibamos máis financiamento.
E nós xa recibimos subvencións, xa sabemos que se financian con esas líneas de subvencións da Xunta de Galicia gastos veterinarios, xa sabemos que se financian produtos farmacéuticos, xa sabemos que se financian esterilizacións, e que, bueno, é que, por Dios, é que eso xa sabemos, pero é que non é suficiente para facer fronte á cantidade de animais de colonias felinas que existen nos diferentes núcleos, como xa lle dixen, precisamente porque moitos dos cidadáns non asumen a obrigatoriedade de ter que esterilizar os seus animais, entonces vanse reproducindo e reproducindo e reproducindo, case todas as chamadas ou ben acaban nalgúna destas asociacións ou ben acaban en Protección Civil, como acabaron durante anos, que tamén colaborou durante anos Protección Civil, así o pon na súa moción, para prestar axuda a estes animais abandonados ou para asistir a estes animais nun accidente de tráfico ou para acollelos cando elevalos ao veterinario cando se atopan indefensos ou cando teñen algún tipo de enfermidade. Sabemos que se financian tamén as hospitalizacións veterinarias, todo eso xa sabemos, e estamos recibindo subvencións, pero non son suficientes. No ano pasado recibimos subvención do Estado, que nunha primeira resolución provisional nos daba, imagínense, 12.000 euros, e despois, debido a precisamente a implantación, a entrada en vigor desta lei, desta nova lei de protección animal a nivel estatal, pois aumentou o número de peticións por a implicación dos concellos de toda España. Moitas grazas. Moitas grazas, dona Vitoria. Don Ramón. Bloque Nacionalista, Partido Popular. Sí, y continúo. Vamos a ver, no creo que esto lo pidiera el señor Sierra, porque esto salió el viernes 12 de enero y ustedes tienen hasta el 31 de agosto del 2024 para pedir este tipo de subvención. Y la cuantía de las ayudas... ¿Puedo seguir? Vale. A ver, los gastos son distintos a las subvenciones que ustedes estaban pidiendo. Vale, los gastos derivados del acto clínico veterinario, luego animales esterilizados de la especie canina, hasta un máximo de 50 euros por animal. Antes esto no existía. Animales esterilizados de especie felina, hasta un máximo de 30 euros por animal. Tampoco estaba. Hasta un máximo de 20 euros por animal identificado y gastos derivados, y continúo. El señor Rueda salió el otro día anunciando el 15 de abril que concedería ayudas hasta 150 euros para que adopten mascotas domésticas en algunos de los centros de recogida de la comunidad, que son 39, como dije anteriormente. La cuantía máxima son 150 euros por perro y 125 por gato. Subvenciona a los gatos en los que se haya incurrido para garantir el correcto estado higiénico-sanitario de los especímenes al momento de entrega de su nuevo propietario. Pueden ser 2 por persona y entrarían dentro de este tipo de subvenciones. Son casi 600.000 para luchar contra el abandono animal y es la primera vez que el gobierno gallego convocará este tipo de ayudas con la que busca incentivar a la ciudadanía y ofrecer un hogar a un animal abandonado a través de la concesión de ayudas para fomentar las adopciones. La medida se enmarca en los objetivos que inspiran la redacción de la Ley de Protección y Bienestar de los Animales de Compañía en Galicia, aprobada en el 2017, y que fija su prioridad en la erradicación del maltrato, la promoción de comportamiento responsable entre los ciudadanos y la lucha contra el abandono, concienciando en materia de adopciones y centrándose en la idea de que las mascotas no pueden considerarse un regalo en determinadas épocas del año. En este sentido, la nueva orden de ayudas impulsada por la Xunta es un paso más para seguir avanzando en la promoción de la adopción de animales domésticos que se encuentran en refugios gestionados por ayuntamientos y otras instalaciones de toda Galicia. De hecho, complementa las ayudas del ejercicio gallego que lleva ayudando desde el 2017 con el fin de apoyar esta labor a las administraciones locales competentes para la recogida y gestión de animales abandonados en sus respectivos municipios y a las entidades inscritas, como dije anteriormente, como son estas dos asociaciones que les invito a que estén inscritas en el registro de asociaciones para poder optar a este tipo de subvenciones, para que puedan ayudar. Por lo que están diciendo, y creo que no lo oí entonces, perdón por el señor Rey, pero si no están inscritas no pueden optar ellos mismos a estas subvenciones. Entonces no me digan que sí realmente esto es incongruente, lo que es este acuerdo.
Nada más, ya Xa, termino, perfecto, señor alcalde, ya termino porque quedó bien claro Xa, lo que... pero tamén leva 3 minutos e 16 segundos, que lle di máis tempo. Grazas. Ten a palabra don Daniel Rey. Ben, creo que o espírito da moción é completamente contrario ao que vostede está explicando. O espírito da moción é que o que pagamos desde o Concello sexa financiado íntegramente pola Xunta de Galicia e por outras administracións. Por que? Porque neste Concello asumimos nós os gastos, tanto de castración como de alimentación, como todos os gastos que levan as colonias, co cual, se nós presentamos por decir unha cifra redonda, 10.000 euros de gasto e se nos poñen 6.000 en riba da mesa. O que pretendemos é que eses 4.000 que faltan que os cubran as administracións que nos dan a competencia. Que nos dan a competencia. Falarei como queira falar. Que quede ben claro. Jova, xa con eso. É que me enerva. Sosiego todo, por favor. Vale, Prosiga. queda claro eso. Si se gastan 10.000 por unha competencia que nos trasladen desde outra administración, por favor, que sexa financiada íntegramente. É tan fácil como eso. E neste caso, pois, en materia de benestar animal, porque non son ni unha, son dúas administracións as que nos pasan as competencias. Gracias. Señor alcalde, solo un segundo. Decía, perdón un momento, lo digo, no es ya por el sosiego, es que si usted está sentado en esta bancada, le digo que el dolor de cabeza es, no sé, mis compañeros, pero es que habla altísimo, señor Rey, de verdad. Le oímos igual. Por favor, Doña baje un Chela. poquito el volumen. Solo se lo digo por consideración hacia las personas que estamos aquí delante. Los de allí le oyen perfectamente, pero nosotros lo vamos a sufrir durante 3 años, ¿eh? Doña Chelo, cada un ten o seu tono de voz. O que si é certo é que todo pode incordiar, todo pode resultar un pouco molesto, tamén así. Doña Chelo, que non interrumpín mentre vostedes estiven falando, deixeme intervir agora a min. Volvo a comezar. Digo que cada un ten o seu tono, a súa intervención pode ser moi particular, cada un é diverso. Don Daniel Rey ten este tono, home, pídolle se pode mitigalo, ben. Outros tamén e outras poden ter outras características nas súas intervencións. Consensuemos ou sexamos conscientes do que nos pode molestar a cada quen. Nada máis. Ben, vou intervir eu tamén brevemente neste caso. Mire, doña Chelo, vostede, ou dona Victoria, mellor dito, neste caso, que veo a dicir é que don Rafael Serra Carril, desde que asumiu o cargo de concelleiro que afectaba ou que levaba os asuntos referidos a as colonias de animais, solicitou esta subvención. Este goberno solicitou en todo momento. En todos os momentos se conseguiu esa subvención. Pero tamén é certo que este concello leva facendo esforzos inxentes para atender esa necesidade. E ata o momento, como vostede mesma recoñeceu, non houve ningunha achega por parte da Xunta de Galicia para compensar eses gastos para aquelas persoas que querían adoptar a mascotas. Se non me mirara revirado sin acabar a intervención, igual nos entendíamos. Non houve ningunha achega. Eso quere dicir que faltaba algo. Pero dito eso, fago outra reflexión máis. Esas mascotas que sufragan os concellos, mellor dito, as mascotas que non son adoptadas e que seguimos sufragando os concellos, ao mellor non nos chega todo o importe que nos facilita a Xunta de Galicia, ou o Goberno Central, ou a Deputación. Non vou estigmatizar a ninguén. Pode que non nos chegue ese diñeiro. Entón, do que se trata é de que sufraguen a totalidade, non que nos veñan aquí a nós e a outros concellos simplemente cunha contía. Que nos digan, bueno, cal é o custe do concello, que ten un concello? Pois asumímolo desde outras administracións, porque é unha competencia que non lle corresponde aos concellos, é unha competencia impropia. Pero aquí todo se delega nos concellos. É unha competencia impropia. No, les damos unha subvención e allá se apañen os concellos. Entonces, non é así. E aquí tamén hai que matizar outra cuestión, porque xa vostedes saben que en moitos foros de todo tipo, prensa non só do medios de comunicación, sino prensa seria, viñeron a reflexionar sobre como xestionarían dispois os adoptantes e as adoptantes estas mascotas. Cantas mascotas se adoptan e ao cabo dun tempo son abandonadas de novo? Entón, que estamos fomentando realmente? Hai formación, isto debería ir acompañado mellor dunha formación sobre como xestionar a presencia dunha mascota nunha unidade familiar, porque a maior parte, e aquí está Dani Rey, non fai falta que conteste, pero a maior parte das mascotas adoptadas, ao cabo dun tempo son abandonadas. O que estamos fomentando é só mellor. É unha reflexión, non estou criticando. Claro, non estou criticando.
Estou dicindo, facendo unha reflexión que se fixeron en diversos foros, en diversos ámbitos. Votos a favor. Abstencións? Moitas grazas. O seguinte punto é o expediente número 3559, moción do BNG, ordenanza normalización lingüística. Ten a palabra o seu voceiro ou voceira. Ben, boa Son 5 tarde. minutos. Boa tarde. Gostaríame comezar facendo un repaso moi breve da situación sociolingüística en Galiza e por que chegamos a esta situación de minorización da lingua cada vez máis exagerada. Ao comezo da etapa democrática, o galego era falado por un 80% das persoas. Partíamos dunha situación bastante ventaxosa, porque case todo o mundo falaba galego e ninguén manifestaba que non o entendía. Entonces, que pasou para que todo isto mudara? Pois ben, pasou que tiñamos inoculado un virus, o virus que os sociolingüistas chaman virus da autoxenreira, é dicir, autoodio á nosa lingua. Durante moitos anos a situación en Galicia foi ilóxica, isto é, que estaba o galego relevado á lingua da casa, a lingua da familia, dos amigos, mentras que o castelán era a lingua do comercio, dos xulgados ou dos médicos. Estas esferas estaban moi diferenciadas e non se tocaban, entón unha persoa podía pulular por unha ou por outra esfera utilizando unha outra lingua. Por exemplo, tiña que ir ao médico, utilizaba castelán, tiña que ir á casa da curma, falaba galego. Por suposto, se se encontraba con unha persoa descoñecida, falaba o castelán, porque senón podían pensar que era unha persoa ignorante, descoñecendo que a ignorancia non se dá no uso da lingua que empregues, sino de como fagas uso da mesma. Entón, esa distinción de roles estaba moi interiorizada nos galegos e algúns sociolingüistas consideraban que o galego sobreviviría porque estas esferas non se tocaban. O galego non entraría ni na esfera social e o castelán non entraría na esfera íntima. O problema xorde cando o voraz castelán non se mantén na esfera social e si acaba entrando na esfera do privado. Pois ben, despois ven o aspecto legislativo e comezamos na Constitución Española de 1978, donde se consagra o supremacismo do castelán sobre as outras linguas e deixa que cada estatuto de autonomía regula a favor ou non das linguas que se falaban no seu territorio. A raíz desto, en Galiza, faise elaborarse a Lei de Normalización Lingüística que trouxo consigo un retroceso social do idioma galego e que este fose imparable pasando por distintas etapas, dando como resultados os datos que temos aí, o que podo aportar que o ano pasado, por primeira vez, dentro do centro de ensino deste concello, se constata que os nenos que falan castelán cando chegan ao colexio son máis que os nenos que falan galego. E imaginamos que todos estes números, se sucederan no Estado español, pois habería un Consello de Ministros de urxencia, pero aquí en Galiza non pasa nada. Ademais disto, o Consello de Europa leva pedindo desde hai 25 anos que se garante o ensino da lingua minoritaria para quen o desexe. E creemos que neste aspecto o Concello ten un papel importantísimo, que o Concello debe exercer as competencias que se atribúen normativa de materia de normalización lingüística para que nos espazos, tanto de pequenos como de adultos como de mozos, neses espazos de socialización este presente a lingua galega. Ademais, o Estatuto de Autonomía de Galiza, no seu artigo 5.3, atribúe ás administracións locais competencia en materia de lingua galega, correspondéndolles concretamente garantir o uso normal e oficial dos dous idiomas, potenciar o emprego de galego en todos os planos da vida pública, cultural e informativa e dispor os medios necesarios para o seu coñecemento. A Lei de Normalización Lingüística tamén dispón no seu artigo 25 que as corporacións locais dentro do seu ámbito fomentarán a normalización do uso do galego en distintas actividades. Pero que ademais hai un documento totalmente esquecido, ditado no olvido, como é a Carta Europea das Linguas Regionais ou Minoritarias ratificadas polo Estado español no ano 2001. Ano 2001, presidente do Goberno de España, Xosé María Aznar, quen establece no seu artigo 10.2 que as autoridades locais se comprometen a permitir e fomentar o emprego das linguas regionais ou minoritarias no marco da administración local. Pois ben, o Concello de Barbadás non dispón na actualidade dunha ordenanza e dun servizo de normalización lingüística que teñan como obxectivo un impulso real e efectivo para a normalización do galego nos distintos servizos municipais. O Servizo de Normalización Lingüística terá como principal traballo a corrección de todos os textos municipais
antes da súa publicación, ademais de todos os servizos que aquí anunciamos. Ben, por todo o exposto anteriormente, solicitamos ao Pleno desta Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, o Concello de Barbadás realizará coa máxima diligencia os trámites administrativos precisos para podermos aprobar noutra sesión plenaria unha ordenanza municipal de normalización lingüística que leva aparellado a concreción do servizo de normalización correspondente. Segundo, que o Concello de Barbadás, unha vez creado o servizo de normalización lingüística, organizará curso de lingua galega para todo o persoal que non teña os coñecementos precisos para exercer as súas funcións e para mellorar o nivel de linguaxe administrativa ou doutras especialidades. E terceiro, que o Concello de Barbadás porá en marcha unha programación para o fomento do uso da lingua galega e o aumento do seu prestixio entre as crianzas e a mocidade do Concello. Grazas. Grazas a vostede, ademais, por cinguirse tamén ao tempo tamén. Don Ramón. Por intervir brevemente, é unha lástima, pero que espera vostede desta situación cando o maior terrorista contra o idioma galego foi presidente da Xunta de Galicia desde o 2009 ao 2021, o señor Feijóo, por dúas cuestións, por a derogación do decreto do galego e por haber votado en contra no Congreso dos Deputados de España que se falase en galego. Entón, se cando poñemos o terrorista contra o idioma galego de presidente da Xunta de Galicia, legítimamente ganou as eleccións por maiorías absolutas, pois é que algo temos dentro de nós en contra do noso propio idioma. Estamos de acordo coa moción, pero tamén lembrolles que vostedes gobernaron 4 anos aquí, ainda non hai moito. E se me din na segunda intervención que fixeron para que isto non siga pasando neste Concello, gracias. Cando tiñan a vara na mão para facelo. Moitas grazas. Moitas grazas, don Ramón. Don Daniel. Así está ben de volumen. Disculpas? Disculpas, vale, sí, solo porque tú me dices. Ben, nada, simplemente eu completamente a favor do que di o concelleiro Ramón, pero, bueno, matices que vai facer os compañeiros do grupo de goberno que interveñen nesta moción. Por suposto, bueno, se neste plenario todos faláramos galego, sería o mellor exemplo que podíamos dar á cidadanía. Gracias. Está ben de volumen así, digo, para a seguinte intervención. Gracias. Eu escoto perfectamente. Moitas grazas. Ten a palabra a vocero do Partido Popular. Gracias, señor Rey, aunque ya ve que yo hago más ruido que usted. Pero bueno, la Constitución de 1978, al reconocer nuestros derechos autonómicos como nacionalidad histórica, permitió lanzar un esfuerzo constructivo encaminado a la recuperación plena de nuestra personalidad colectiva y de su potencial creativo. Uno de los factores fundamentales de esa recuperación es la lengua. Por ser el núcleo de nuestra identidad, la lengua es la mayor y más creación colectiva de los gallegos. Es la verdadera fuerza espiritual que da unidad a nuestra comunidad. Nos une con el pasado de nuestro pueblo, por lo que recibimos de él como herencia viva y nos mira con su futuro, por lo que recibirá de nosotros como legado de entidad común. Y en Galicia actual sirve como vínculo imprescindible entre los gallegos afincados en su tierra natal y los gallegos que han emigrado por el mundo. Esta ley, de acuerdo con lo dispuesto en el artículo 3 de la Constitución y el artículo 5 del Estatuto de Autonomía, garantiza la igualdad del gallego y del castellano como lenguas oficiales de Galicia y asegura la normalización del gallego como lengua de nuestro pueblo. El Parlamento aprobó con la conformidad del artículo 13.2 del Estatuto de Galicia y el artículo 22 de la Ley 1/1983 del 22 de febrero, reguladora de la Xunta, la Ley de Normalización Lingüística. Ustedes en su moción hacen mención al artículo 25 del título 6 de la Administración Autónoma y de la Función Normalizadora, pero no hacen mención al artículo 24 del mismo artículo, del mismo título, porque no les interesa. Dice, la Escuela Gallega de Administración Pública será responsable de la formación de las funciones públicas para que puedan utilizar el gallego en los términos establecidos por esta ley. El dominio de las lenguas gallegas y españolas será condición necesaria para la obtención del título de la Escuela Gallega de Administración Pública.
No sé cuánto tiempo me queda, señor alcalde. Vale. El Partido Popular se va a abstener. Subrayo que estoy de acuerdo en que se haga una normativa de este tipo, pero debe hacerse bien. Hay artículos que ya se han anulado en otros concellos, ejemplo en Lugo, por los tribunales. El Tribunal Constitucional prohibió que haya una administración pública que tenga una lengua preferente. En la sentencia 31/2010, solo la lengua regional, solo de uso normal y preferente de poder público. Toda lengua oficial es, por tanto, también allí donde comparte esa casualidad con otra lengua española, lengua de uso normal por y ante de poder público. El Tribunal Constitucional recordaba que las administraciones públicas no pueden tener preferencia por ninguna de las dos lenguas oficiales. Continúo después, señor alcalde, porque creo que sí. Y mi pregunta es al bloque nacionalista si tienen intenciones o ya han mirado si realmente se hace el servicio de normativa lingüística, si, como bien decía doña Marga, en las comisiones sería con personal de este concello, del propio concello, o habría que, como en otros concellos, contratar personal específico. Doña Chelo, ahora ten que rematar. Vale, continúo en la segunda. Grazas. Dona Marga está no uso da palabra. Sí, moitísimas gracias. Boa tarde. Certamente os datos son preocupantes. Cada vez é maior o número de mozas e mozos que afirman que si entenden o galego pero non o usan habitualmente, nin para falar cos seus propios amigos, nin para as súas redes sociales. Dende o Partido Socialista temos que decir, primeiro, que concordamos co espírito desta moción. Segundo, que dende o Concello de Barbadás, como administración local, traballamos para fomentar a normalización do uso do galego tanto nas actividades publicitarias, informativas, administrativas, culturais, asociativas. E terceiro, non estamos de acordo, como indica o BNG, que o Concello, que o indica na súa moción, que o Concello de Barbadás está a anos luz do cumprimento desta normativa. Certo é que as administracións locais temos un papel fundamental, xa que constitúen unha vía de dinamización prioritaria por tratarse dunha organización administrativa máis próxima e directa coa ciudadanía. Pero tamén é ben certo, e temos que recordalo, que outras administracións, como a Xunta de Galicia, debería traballar mellor neste tema, pois para acadar eso que chamaron o bilingüismo cordial do que nos falaba o expresidente Feijóo no ano 2009. A redución que aplicou nos colexios retirando o galego de asignaturas troncais de primaria e secundaria fixeron un gran dano ao noso idioma. Ou como a falta de contidos en audiovisuais no noso idioma en galego, na televisión galega, que se van reducindo ano tras ano. Pero xa pasando máis en concreto ca súa moción, repasando os acordos, que empezarei por o último, no punto 3 dicen que o Concello de Barbadás porá en marcha unha programación para o fomento do uso da lingua galega e o aumento do seu prestixio entre crianzas e mocidade do Concello. Entonces, aquí eu querría facer ao mellor, pois, que para que sirvan de exemplo todas esas actividades que durante todo o ano se veñen programando desde distintas áreas. Por exemplo, talleres que organizamos dende a Biblioteca Municipal dirixida aos cativos e cativas de infantil e primaria, como son obradoiros en Abril Libros 1000, Xornalistas en Acción, As Palabras Perdidas, Mulleres Escritoras, Primavera na Rúa, Regala Poesía, ou a Semana do Libro que acabamos de celebrar fai pouquiño con contacontos nas distintas librerías da Valenzá, ou na Biblioteca Municipal, tamén as contadas no Parque, que están a puntos de comenzar neste mes de maio, a Foliada das Letras Galegas, que celebraremos o día 17 de maio, xa chegando o seu terceirano, o libro Catalina vai de visita, que se realiza cos alumnado dos dous colexios, donde, despois dunha visita a Ventraces e Barbadás este ano, pois elaboran entre todos eles un libro, ou o libro que se desenvolve en galego tamén con todas as familias dos nenos e nenas da escola infantil, ou as regueifas que se fan no Entroido, ou o palpador en Nadal e outras actividades que van surdindo ao longo do ano. Tamén no plano cultural hai que indicar e hai que recordar que a programación de escolares e a programación que se fai tanto no Auditorio Manuel María como no Parque dos Patos, pois a lingua empregada é prácticamente o 99% en galego. Ten que rematar agora. Teño unha emenda. Pero ten outra intervención despois. Grazas. Don Ramón, por favor. Home, eu non sabía que aquí tiña que intervenir, eu supoño que nesta moción debería intervenir o
o responsable de administración do Concello, Como como responsable a da responsable Administración. de Cultura. Ou é vostede a conselleira de Cultura? E de Educación. Falou de temas culturais. E de Educación. Están Pero intrínsecamente aquí vencellados. eu entendo que aquí estamos falando do tema administrativo. Non estamos falando da programación A ver, que fai o Concello. Non sei se quer responder temas- vostede ou resposto. Non, estou na miña Vale, intervención. pues entón Contestará no seu despois. turno, se quere. Sí. Perfecto. Digo que aquí creo que a moción vai sobre o ámbito do galego no tema da administración do Concello, non nas actividades que se fan culturais ou educativas. Porque o que está claro é que o tema da páxina da plataforma está en castelán. E vostede non dixo nada o responsable deso. Non sei se vostede tamén é responsable de administración neste Concello. O mellor leva varias áreas enteiras. Moitas gracias. Don Daniel, si quere intervir, por favor. A maior deste conflito de interés que plantexa Ramón, eu teño outro conflito de intereses agora mesmo, que sigo falando baixo, pero propóñolles un trato que mentres está intervindo un concelleiro, por favor, que non falen entre vós, porque aquí se escoita moito tamén ese murmullo, vale? Así chegamos a un acordo entre os dous grupos. Gracias. Grazas. Ten a palabra o voceira do Partido Popular. Entendemos que dona Marga va por otro aspecto que no es esta moción. Vamos a ver, entiendo lo que usted quiere decir y todo lo que el Concello hace, pero en tema cultural o de educación, ¿vale? Pero ellos lo que van, vamos a ver, nosotros lo que estábamos hablando entre nosotros, que esto más bien es un ámbito de personal, porque realmente la moción va a que se cree el punto 2, o Concello, unha vez creado o Servicio de Normación Lingüística, primeiro hai que hacer unha ordenanza e segundo, el Concello crear un servicio de normalización lingüística. No tiene nada que ver con las actividades que ustedes están diciendo ahora mismo. Entiendo que es el tema de personal porque realmente no sabemos si cuando, después de aprobar esa ordenanza y se cree ese servicio de normación lingüística, vamos a tener un personal específico para ello. Eso es por donde vamos nosotros. Despois, que el Concello de Barbadas ponga en marcha unha programación para o fomento do uso da lingua galega, aí sí realmente ya se está haciendo en parte de lo que está diciendo dona Marga, pero los dos primeros es un tema personal, o sea, entendemos que no va por ahí. Entonces, la pregunta que yo hacía antes cuando terminaba es esa misma, o sea, si realmente se va a contratar un personal específico para lo que ustedes piden, para el servicio de normativa lingüística, o bueno, si se han pedido subvenciones o se van a pedir subvenciones, no lo sé realmente. Entonces, lo que queríamos era que nos contestara. Tampoco, por lo que oía dona Marga, van a hacer una enmienda. Entonces, bueno, no sé exactamente muy bien, por eso estamos ahí pendientes un poco de la votación. Pero nosotros vemos los dos primeros puntos, va más en tema de personal que no, así como el tercero, en las actividades que hace el Concello. Nosotros nos vamos por ese lado. Ya no voy a seguir leyendo, no sé si me queda tiempo, pero bueno, el uso oficial es el gallego, el título 2 del estatuto, el gallego como lengua propia de Galicia es la lengua oficial de las instituciones de la comunidad autónoma, de su administración, de la administración local y de las entidades públicas dependientes de la comunidad autónoma. Perdón. O PP falou 2 veces. Pode ser. Aí houve un erro na Porque interveñen agora xa está. Porque vostede é a segunda intervención, sí. La verdad que ni Foi a me di segunda, pero cuenta. sí. Quedou o BNG polo medio. No, queda máis o ponente. Tenía que haber empezado aí. É verdad, sí. Non nos dimos ninguén conta. No, agora, cando remate doña Chelo, faltaría Marga, pero interverá despois de que interveña vostede. Yo me callo, si queréis. No, terá agora que cumplimentar o seu tempo, doña Chelo. Quedalle 45 segundos, o quedan 45 segundos. Decir eso, y después que el punto 2 del artículo 4, el español como lengua oficial del Estado. Entonces, las dos lenguas tienen que cohabitar.
Y nada, lo que hablábamos, en realidad, pues el tema de personal, sí entendemos a dona Marga con lo que dice en el punto 3, pero el otro nos ha quedado ahí en el aire. ¿Qué es lo que piensa el grupo de gobierno en relación a este tema? Gracias, señor alcalde. Moitas grazas, doña Chelo, que interveña agora dona Nuria, que ten 3 minutos, ou se quere deixar pasar o turno para que fale dona Marga, así tamén lle expón a súa ou a nosa enmenda. Como vostede prefira. No, que claro que sí, que dalle dunha de 3 e outra despois dun minuto, claro. Claro, que dalle un minuto despois ao final. Ahora quedanlle 3 minutos, que é a segunda intervención, e despois ten unha intervención final de 1. Como queira tamén. Claro, a ver. Que faga emenda. Prefire vostede ahora utilizar que ela fale e despois utilizar 4 minutos? Pois xa está. Así. Dona Marga, ten vostede a palabra. Vale, perfecto. Ten 3 minutos. No punto 2, antes falei do punto 3, no punto 2 queríamos propor unha emenda, e a emenda sería, porque nas comisións preguntamos por o servicio de normalización. O servicio de normalización, según a Consellería de Cultura e Educación, nos indica cal é a titulación que ten que ter o persoal, e é unha titulación que non vale calquer técnico, sino que pois, é unha titulación xa específica, non? Grao en Lingua e Literatura Galega ou grao en Estudios de Galego e Español, ou mestre ou mestra, pero con un curso superior de linguaxe administrativa, pertencentes no grupo 1 de cotización. Iso que se requeriría para o servicio de normalización, que o indica as bases, que son unha subvención que ano tras ano pedimos, e que este ano pedimos tamén preto de 7.000 euros, donde entran tanto a Semana do Libro, que se organiza como actividades de verán, como as clases de teatro, como a dinamización da biblioteca, como a actividades de dinamización da escola dentro do alumnado, que este ano, pois, digo, chegamos casi a 7.000 euros que solicitamos. Bueno, paso á emenda. A emenda sería: o Concello de Barbadás promoverá a creación do Servicio de Normalización Lingüística na modalidade de agrupamento con outros concellos para planificar, xestionar e executar actividades dinamizadoras co obxectivo de incrementar o uso da lingua galega en todos os ámbitos de actuación, tanto internos como externamente. Ese sería a nosa emenda. E digo o de mancomunidade, bueno, agrupamento de outros concellos, porque si presentamos esa subvención para a creación dese servicio de normalización lingüística, nos daría moitos puntos e conqueriríamos esa subvención para poder facer fronte ao gasto que supondría contratar a unha persona con esa titulación. E pasando xa ao punto 1, da ordenanza municipal, que non é necesaria para a creación de un servicio de normalización lingüística, estamos totalmente a favor. Sería plasmar nunha ordenanza pois as xestións que se fan, tanto actas de sección dos órganos municipais, os dictámenes e informes, as propostas, bueno, todo o que indiquei antes xa na miña primeira intervención. Moitas gracias. Grazas, dona Marga. Dona Nuria, ten 4 minutos agora, sí. Vale, grazas. Ben, respondendo á súa primeira pregunta, señor Padrón, efectivamente, nos, cando gobernamos, pois faltounos crear esta ordenanza, o que non levaba implícito que non se fixera nada. De feito, hai un programa que ainda se sigue pagando hoxe en día, que é o de Lingua Areteando, que se levou a cabo no ano 2016-18. Nese ano levouse a cabo. E que, ademais, traballábase de forma coordinada cos departamentos de coordinación, cos equipos de dinamización da lingua galega dos centros escolares. Vale, eu todos os anos que levo traballando, levo 21, sempre levei estes equipos, tamén no Rexidorio cando estuven, tamén no Filomena Dato, e traballouse coordinadamente sempre cando estuvo Ángela con Ángela, todos facíamos actividades conxuntas. Non existía ordenanza, non existía este servizo, pero sí se facían actividades encamiñadas única e exclusivamente ao fomento da lingua galega, encaminadas tamén á recuperación do seu prestixio. Vale? Despois, con referente á súa a emenda de Marga, sí, efectivamente, que por aí van os tiros tamén deste segundo punto, é dicir, existe unha subvención da Xunta que tú faz referencia, que o ano pasado saiu en abril, este ano non sei se xa saiu, pero
saiu en marzo, vale, saiu un pouquiño antes, pero que facía referencia efectivamente á constitución deste servizo de normalización lingüística de forma conxunta con outros concellos para traballar de forma coordinada. Mirade, eu levo 20 anos traballando nos equipos de normalización lingüística, se algo me queda claro nestes 20 anos é que sí ou sí hai que traballar de forma coordinada, con todo e con todos, vale? Entonces, todos o que estabades dicindo, todo apuntabades dunha ou doutra maneira, pois tamén se contempla nos servizos de normalización lingüística, porque o traballo é totalmente coordinado, toca o eido da cultura, toca o eido da educación, toca o eido de persoal, toca todo, vale? Toca todo, se quere facer de forma axeitada. Despois, en cuanto que me decías que na educación se deben garantir o coñecemento das dúas linguas, sí, no papel está estupendo, na realidade non é así. Non é así. Tanto é que nos centros escolares que chamamos colexios plurilingües, as actividades das que se quita horario é nas que tiñan que ir en lingua galega. Entón, as ciencias sociais ou as ciencias naturais ou a plástica que tiñan que ir en galego son as que se están impartindo en inglés, co lo cual vemos que moitos centros plurilingües están impartindo asignaturas en castelán e inglés e única e exclusivamente en lingua galega, asignatura de lingua galega cando se imparte en galego. Hai control sobre este? Non o suficiente. Vale? Non é a miña competencia, por suposto, están os inspeccións para facelo e tomar as medidas que consideren oportunas. Vale, en cuanto á Constitución que decía de 1978, decía no meu argumentario que consagra o supremacismo do castelán. Por qué? Porque nos di que os españois temos o deber de coñecer a lingua castelán e o dereito a usala. E a continuación deixa para o Estatuto da Autonomía regule a favor ou non das súas linguas nas que falan nese territorio. Entón, que temos como conclusión? Que aquí en Galiza temos unha lei que o regula, moi ben, temos eses dereitos, pero resulta que o galego que vive ao outro lado do río Eu, en Asturias, xa non ten ese dereito e fala galego, porque ali non se regula. O que vive en Ponferrada tampouco ten ese dereito, ali non se regula, está falando galego. Entón, un garante, como é a Constitución, de igualdade de todos os españois perante a lei, non é tan igualitario, está establecendo unha lingua de primeira que é o castelán e linguas de segunda división, que serían as linguas regionais que se falan en 5 comunidades autónomas. Estaría a galega, estaría a de Euskal Herria, o vasco, e estarían os países cataláns. Vale? Inda onte víamos milleiros de persoas en Palma de Mallorca manifestando o seu rexeitamento ás políticas que está levando o actual goberno ali, porque van en prol e van en contra de Baleares. Vale, nada máis. Moitas grazas. Pois non sei se vostedes fixo mención á emenda, se acepta ou non. Se acepta. Acepta. Ben. Pois entón procedemos á votación. Votos a favor? A emenda, sí. Marga, terese que ler a emenda ou entregarlla. Votos a favor? Abstencións? Grazas. Bueno, pues simplemente sinalar, don Ramón, que Marga é a Concellera de Educación e aquí en gran parte da exposición de motivos se fala de cuestións educativas. En gran parte. Eu teño suliñados, ademais, fala para a desgaliquización das crianzas e para motivar o aumento do uso na vida cotiá e veciñanza, no Concello facer actividades para lecer para crianzas nos centros educativos e similares. Pasamos ao seguinte punto, que neste caso é o 9, expediente 3560, moción do BNG para amosar o rexeitamento do pleno ao proxecto de construcción dunha macrofactoría de pasta de celulosa de Altri en Palas de Rei. Ten a palabra o vocera do Bloque Nacionalista. Sí. A Xunta do Partido Popular e a empresa portuguesa Altri, a traverso de Grenfins SL, promoven a construción dunha macrofactoría de produción de pasta de celulosa no Concello de Palas de Rei. Este proxecto tramitouse con falta absoluta de transparencia e con enganos, xa que durante máis de 2 anos publicitouse como unha factoría circular de fibras téxtiles e finalmente soubose que o obxectivo principal será a produción de pasta de celulosa soluble destinada preferentemente á exportación. Estamos diante dunha actividade industrial nada sostible ni moito menos circular, que terá fortísimos impactos no territorio, no ambiente, no patrimonio cultural, nas actividades socioeconómicas, no río Ulla, na ría da Arousa e no monedo forestal.
terá un impacto territorial paisexístico enorme polas dimensións gigantescas da factoría, cunha poligonal de 366 hectáreas, que pretende esplanar, pavimentar e ocupar casi 1,5 millón de metros cadrados con diversas instalacións industriais contaminantes e cunha chimenea de 75 metros de altura que afectará directa e negativamente a numerosos concellos da contorna, ademais de Palas, Agolada, Santís, o Melide, co impacto nas conducións de agua, accesos e liñas eléctricas. Terá un impacto ambiental crítico nunha zona que foi proposta pola ampliación da rede Natura. Terá un impacto fortísimo no ámbito do BIC Camiño de Santiago. Prevé o consumo de grandes cantidades de auga procedente da captación do río Ulla, donde prevé captar máis de 16 millóns de metros cúbicos do río, que evidentemente non nos ten no caudal, polo que solicitaron a captación do encoro de Porto de Mouros de 46 millóns de litros de auga ao día, e con un verquido despois posterior de 3 millóns de litros por día. Polo tanto, supón unha contaminación e un consumo de auga absolutamente exagerado. O impacto tamén na Ría de Arousa condiciona de maneira decisiva a política forestal, incrementando a eucaliptización e afectando os equilibrios e a biodiversidade. A afectación deste proxecto vai máis alá dos concellos da contorna, do río Ulla e da Ría de Arousa. É un proxecto que atenta contra os intereses deste país. Estamos dun exemplo de libro de industria de enclave e espolio colonial dos recursos naturais do noso país. Na repetición da implantación da celulosa de Ence en Pontevedra, disponibilidade de solo barato, disponibilidade de eucalipto a grande escala e a precios baixos, primeira transformación, escaso valor engadido, destino principal a exportación sen peche de ciclos. Somos, como diría a nosa alcaldesa da rúa, María Albert, que espero que me permita referenciar as súas palabras, somos como unha terra de sacrificio. Xa o noso país é unha terra de sacrificio para este Estado. Somos como... Xo expuxen en outras exposicións. Primeiro viñeron os encoros para estragar viñedos, as mellores territorios de cultivo e mandar enerxía para Madrid e para o resto do Estado. Políticas de abandono do rural, das nosas aldeas, da nosa forma histórica de vivir co agro e ca gandeiría. En esas políticas sigue instalado o Partido Popular. E despois ven, cando ninguén queda no rural, como pasa na actualidade, cando hai ese abandono drástico e absoluto do rural, os centros de proxectos eólicos por terra, mar e aire. O que debera de porse encima da mesa e encima do territorio é unha ordenación do propio territorio deste país, que é o que precisa este país. Saber o que temos que dedicar sobre o mapa e despois efectivizalo para terrenos agrarios, para terrenos forestais, para a gandeiría, é dicir, ten que estar plantexado no mapa e hai que efectivizalo despois. E aquí o que hai é absolutamente abandono do monte e xestas e uces, un total absolutamente abandono de todo o país, que é o que lle favorece ao Partido Popular para despois gastar centos de miles de euros en extinción de incendios. A Ulloa é unha comarca evidentemente gandeira que desenvolve unha importante valorización do sector primario cunha importante e complexa transformación en verdadeiro exemplo de economía circular. Ali está instalada a denominación de orixe do queixo Arzúa Ulloa, a segunda do Estado español en produción, unha denominación que comercializa 4 millóns de kilos de queixo resultante da utilización de máis de 32 millóns de litros de leite das ganderías da comarca de Arzúa Ulloa. Unha denominación da que temos que estar orgullosos. É un risco porque vai se incrementar a demanda de eucalipto e, polo tanto, implicará un detrimento respecto deste tipo de cuestións que acabo de referir. Polo tanto, en realidade, a orixe e implantación deste proxecto ten que ver ca moratoria do eucalipto en Portugal ata 2030 por os incendios que se ocasionaron no seu momento con mortes de varios cidadáns portugueses. Serafín, ten que rematar. Remate na segunda intervención, gracias. Moitas grazas. Don Ramón Padrón. Como? No, goberno. No, goberno último. Don Ramón Padrón. Vou contestar o que antes non me contestei. Eu cando levanto a mão para votar aquí voto os acordos, non a exposición de motivos. Eu saiba, senón pode preguntar a señora secretaria se é así. A exposición de motivos non se vota, votan os acordos. Os acordos, 2 dos 3
refírense, o máis importante, son tema administrativo, en fin. Bueno, isto nada, outra celulosa máis, que non chegaba con unha, meternos outra. Pero isto é o conto da lingua. Os galegos aquí o que faga falta. Pero é o noso ser así, nosa idiosincrasia. Primeiro os encoros, despois veñen os eólicos, despois veñen os eólicos no mar, pero o problema é que todo eso, a maioría non é de empresariado galego que explota eses recursos. E a nós nos sai máis barato despois eso, non? Isto ven todo de fora. Entón, seguramente, cando se implante a Altri esta, pois dentro de X anos, cando se jubile o señor Rueda, pois entrará no Consejo de Administración, ou el, ou un sobrinho, ou un primo, e demar familia. É o que suele pasar, porque en Ence, no Consello de Administración, se volven 30 anos para atrás, miren os que ocuparon os Consejos de Administración. Pois un porcentaxe moi alto de xente do Partido Popular ou do Partido Socialista. Moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Don Daniel? Non. Corresponde o turno de palabra de intervención ao Partido Popular. Sí. Corresponde ao Partido Popular. Quen toma a palabra como vocero ou vocera? Boa tarde. Toca a min de novo. Sobre esta moción, se non tuveramos outros datos, escoitásemos o que expoñen vostedes, a verdade é que teríamos que posicionarnos contra o proxecto. Embargantes cos datos que fomos recabando en parte do Partido Popular, por certo, escollido polos cidadáns para gobernar a Xunta. É dicir, non é a Xunta do PP, senón a Xunta que escollemos os galegos. Bueno, pois ben, a falta de Altri realmente prevería instalar unha biofábrica de fibras téxtiles, exemplo de economía circular, dado que producirá liocel, que é un tecido sostible, 100% biodegradable, de alta capacidade, fundamental no uso da industria téxtil, e prevé alcanzar incluso un máximo de produción de 100.000 toneladas ao ano. Pero tamén é verdad que tamén vai xerar celulosa ou pasta soluble, que son o doble de tamaño, 200.000 toneladas ao ano, que as vai exportar para que as utilicen outras fábricas de fibras textiles tamén noutros lugares, vaya. Entonces, a fábrica, ao parecer, emprega menos recursos naturais que os precisos para fabricar outros tipos de fibras, como poliéster ou algodón. Emprega celulosa procedente de madeira de eucalipto galega certificada, que arestora se está comercializando para fora de Galicia. É dicir, inda que podería nun futuro incluso usarse outro tipo de madeira, solino por fora, de bidueiro, carballo. A biofábrica xerará 2.500 postos de traballo, entre directos e indirectos. E, ademais, colaborará en proxectos sociais, deportivos, educativos e medioambientais na área de influencia. Respondendo á súa exposición de motivos, dende o primeiro momento, fixéronse públicas as características principais do proxecto. Vexase na hemeroteca, por exemplo, 16 de febreiro de 2022 no Observatorio do Solo Empresarial de Gal, o 16 de febreiro tamén con Economía Digital, o 22 de febreiro xa no Diario de Pontevedra, o 16 de maio en Campo Galego, tamén todo 2022. E moitas publicacións nas que fai fincapé no produto que se vai a fabricar, que ia ser fibra textil, e a celulosa soluble, ademais das toneladas previstas de produción tamén. Sería unha fábrica circular porque ao xerar gran parte da enerxía vai na xerar ela mesma para ela mesma e ademais retorna enerxía xerada que lle sobra para que a consuma a liña, estilo comunidade enerxética case. Ao xerar fibras textiles 100% biodegradables e non utilizar cloro, devolve ao río Ulla gran parte da auga captada. Non sei se serían eses 3 millóns, non atopei a cantidade. O punto máis próximo ao Camiño de Santiago está a 3 kilómetros da planta, polo que o proxecto... Don Ramón Lloves, ten que rematar. Podo seguir. Moitas grazas. Don Daniel Rey, por favor. Gracias, señor alcalde. Bueno, o primeiro que quero dicir é o apoio do grupo de goberno a
a moción, pero antes de que se empece a facer demagoxia acerca de que estamos en contra da economía deste país, pois decir que a industrialización, claro que estamos a favor da industrialización, pero non a calquera precio. E está visto que este proxecto, desde un principio, pois non foi acaído como corresponde o que merece esta nosa terra. Hai moitos máis sectores económicos que serían potencialmente bons para esta terra galega. Mira que temos biomasa, Serafín Núñez fixo referencia precisamente a xestión dos montes, que ningún goberno da Xunta o fixo ben. E o temos selva, non temos monte. Ese aproveitamento da biomasa, o aproveitamento madeireiro, as explotacións ecosostibles, un longo etcétera de actividades que non teñen que vir a chegar a este punto de industrialización radical co territorio. Vou a facer unha serie de mencións ao que supón esta macrofactoría. Evidentemente, pois a superficie extensa, estamos falando de 400 e pico hectáreas, que barbaridade. Bueno, isto é nun sitio que está atravesado na rede Natura 2000, cerca do Camiño de Santiago, e que só 1/3 da produción é de fibra téxtil, a maioría de pasta de celulosa, independentemente do proceso industrial que queiran vender como sostible. A captación de hulla é unha auténtica aberración. É unha auténtica aberración. E cando digo aberración é que eu mesmo estes días que estuve preparando esta intervención, cando tiven que recurrir ao estudio de impacto ambiental o oficial, non como dice Ramón Lloves, de medios de comunicación, non, o oficial, que, por certo, moitas partes están ocultas, non sei se polo segredo industrial ou porque non se interesa expoñer. Quen entenda un poquinho, porque tampouco fai falta ser un ducho na materia, que entenda un poquinho, esta captación é unha barbaridade. Temos o exemplo do Concello de San Cibrao, que non estou culpando o Concello ni moito menos, pero do funcionamento deficiente da depuración das augas residuales que veñen dun polígono industrial e que acabaron ca mortandade total e absoluta dos peixes do río Barbaña. E non só no tramo de Ulla que corresponde dende a factoría ata a Ría de Arousa, que na Ría de Arousa, que xa está especialmente afectada polos incendios, neste caso estaría afectada pola subida da temperatura da auga, porque isto non se establece, non se comunica no estudio de impacto ambiental, e cando hai un proceso de depuración de augas, sube a temperatura media do río, neste caso, falan de 2,5 grados centígrados. Ben, ten que rematar, gracias. Simplemente eso, que a eucaliptización é un cancro para este país, que ven a anular de pleno dereito a Lei de Montes de Prevención de Incendios, o Plan Forestal. Eu creo que é unha modificación ad hoc. Gracias. Correspóndelle intervir a don Serafín Núñez. Continuo con a intervención. Estaba comentando que a implantación deste proxecto ten que ver con a moratoria do eucalipto de Portugal da ano 2030 por a causa daqueles incendios con mortes que houberan no país veciño e o interese da empresa promotora en dispoñer de grandes cantidades de madeira de eucalipto e entrar no lucrativo mercado da produción e comercialización da pasta de celulosa destinada á produción de fibras téxtiles. Tanto a Xunta como a empresa actuaron de maneira escurentista e con enganos publicitando unha planta circular de produción de fibras téxtiles cando en realidade estamos diante dun macro complexo industrial equivalente a unha planta clásica de produción de celulosa. O que se pretende que a instalación de Altri en Palas de Rei é xa o que fai esta mesma empresa Altri en Caima, Portugal, onde produce máis de 100.000 toneladas de pasta de celulosa soluble que exporta fundamentalmente a China, a India, a Turquía e a Marrocos, porque non remata o proceso aí. É o que vai pasar tamén aquí no caso de que se instale. Que quedaría, que hoxe faría que quedase a portuguesa, esa planta portuguesa pequena ao lado desta megafactoría pensada en producir 400.000 toneladas ao ano. É un espolio de recursos ao servicio de intereses foráneos. No tocante ao postos de traballo, hai un baile de cifras descomunal. Fálase de 2.500, como se fala de 250 ou de 300 traballadores.
Dá o mismo falar de miles que de centos, dá o mismo. Pero tampouco se computan os que se perden, porque hai gandeiros que van ter que pechar a súa explotación se realmente se instala esta macroplanta aí. A explotacións gandeiras que realmente van ter que pechar e non van ter terreno para. Eses 200 millóns de euros públicos que pretende destiñar a administración autonómica para Altri, que, por certo, non están garantidas os fondos europeos, aí esos 200 millóns da Xunta, pero despois de Europa vendrá ou non vendrá, pero a empresa que veña se le pone alfombra de pétalos, o que faga falta. Por que non destinan eses 200 millóns de euros para subvencionar empresas, para a creación de postos de traballo, para que a xente se instale con pequenos negocios en esas comarcas, ou en outras, pero xa vamos a decir en esas comarcas, da Ulloa, do Alto Ulloa e as terras de Melide. Eso non interesa. Mira, voulle facer simplemente unha pequena comparativa ao respecto de Altri con Ence, porque a veces falamos de Ence como un monstro, e para que comparen o monstro que é Altri. A poligonal de Altri abarca 360 hectáreas e a instalación de Ence son de 373.000 metros cuadrados. Consumirá Altri 2 millóns de toneladas de eucalipto sano en plena produción. Consume Ence 1,2 millóns. Por lo tanto, é unha mega factoría ao lado de Ence. E cando Ence ocasiona o destrozo que ocasiona na ría de Pontevedra. Claro, don Serafín. Vale, queda un minuto para... Gracias. Pois sí. Ten a palabra don Ramón Padrón. Bueno, o noso posicionamento é en contra porque entendemos que unha industria que de tal calado no medio, o sea, de implantación no territorio e que ten tanto custe medioambiental, non podes vir de fora. Ten que ser algo que se faga dende aquí, o empresariado e co capital en Galicia. Pero, neste caso, como é outra celulosa, xa temos unha, a que se lle prorrogou a concesión. Non sei, ahora parece que perderon nos tribunais, vamos ver en que queda todo isto. Está claro que unha industria que ten tal incidencia no territorio non se pode permitir, e menos con capital de fora, porque afecta, non é unha industria que afecte só no ámbito ali onde está, sino que isto afecta porque hai que darse conta que as augas non só son as do río, son as da ría, da Arousa, que xa subiron uns grados, bueno, se ledes os xornais xa vedes os problemas que hai co berberecho e a mexa, co mexilón e todo eso. Bueno, pois isto é enviar unha cantidade de auga reciclada, entre comillas, que o único que fai é subir a temperatura. Por eso, xa digo, estes megaproxectos parecen, ainda encima, que veñen con capital de fora, que despois o deixan meter aquí a calzador os gobernantes de turno, que despois beneficiarse con asientos no Consello de Administración cando se jubilan da política, a vivir bien con 200 ou 300.000 euros ao ano de sueldo, e no territorio o único que se fai é un espolio, degrádase e non se revirte ese valor. Entonces, está claro que temos que posicionarnos en contra, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Ten a palabra o voceira do Partido Popular. Bueno, en canto aos postos de traballo, non creo que no monte, por desgracia, traballe moita xente, por desgracia, que ainda se falou deso tamén. E, bueno, as empresas españolas tamén, e galegas, tamén van a Portugal a montar negocios, a pescar, donde sea, como sea. É dicir, que, bueno. Bueno, o punto máis próximo
O Camiño de Santiago atopas a 3 km da planta, polo que o proxecto contará con informes da Dirección Xeral de Patrimonio. Non vamos a xulgalo nos ahora, supoño. A ver, no deseño do proceso prevese un sistema de limpeza de gases previa emisión con a chimenea que supón a recollida do 100% dos compostos olorosos, eso é o que dicen. O que temos aquí é que para a valorización da enerxía tamén, bueno, que a caldeira que é que generan enerxía eles. Galicia ten eucalipto suficiente para atender as industrias, ademais usaránse eucaliptos galegos, sin necesidade de plantar máis. É dicir, para que sepan, porque parece que os números non son os mesmos, córtanse 6 millóns de metros cúbicos ao ano, e máis de 3 vanse fora. Altri somente gastará 1,2 millóns de metros cúbicos. É dicir, non necesitamos plantar máis, a eucaliptización que sea xa está feita, en certo modo. Por lo tanto, a nosa posición é o seguinte: apoiamos, como fixemos sempre, as iniciativas e a empresa que optan por Galicia, ou Barbadás, mellor aínda tamén, para sentarse a un tempo que cumplen con medio ambiente, xeran empreo, riqueza e fixan poboación no rural. Compre lembrar que hai algo máis de 2 anos, é dicir, o 8 de febreiro de 2022, no Parlamento Galego presentouse unha iniciativa aprobada por todos os partidos, políticos, na que querían que esa empresa se instalase na Mariña Lucense, é dicir, na provincia de Lugo, pero na Mariña Lucense. Ao final, pois por outras historias, pois acabou se ubicando en Palas de Rei. Debe ser tamén porque é máis llano. Acto seguido, incluso varios concellos como gobernos socialistas e nacionalistas postuláronse para que o proxecto se levase a cabo no seu territorio. É dicir, sabendo que era unha factoría de fabricación de fibras téxtiles e celulosa soluble, de 200.000 toneladas e 100.000. Está na prensa, pódese ver. Agora o PSOE apoia Altri, agora o PSOE, que antes apoiaba Altri, non sabe ainda que facer. Ao parecer, non sei, incluso o señor Besteiro cando fora delegado do goberno, quería ser intermediador entre Altri e o Ministerio, para que se instalasen en Lugo. O BNG mudou de posición desde hai uns anos, porque este proxecto mismamente, un concello do Bloque tamén o pediu no seu día. Estaba anunciado na prensa, sí. Por lo tanto, desde o Partido Popular de Barbadás non queremos ser partícipes de boicot ningún e apoiamos a Xunta nun proxecto de Altri sempre cando cumpla todos os requisitos legais e ambientais, dado que serán os técnicos os que se encarguen de validar o proxecto. Ten que rematar, don Ramón Lloves. E máis, pedimos que o Goberno do Estado tamén se comprometa co proxecto apoiando no posible a súa consecución dos fondos europeos. Don Ramón, ten que rematar. Xa está. Grazas. Corres. Moitas grazas. A verdade, señor Moncho Lloves, estou horrorizada, horrorizada. Eu non sei se ao Partido Popular lle pagan comisión por defender a implantación en Galiza deste proxecto. Non sei se levan algún tipo de comisión na Xunta. Non sei, a verdade, non o acabo de entender. Falaba vostede de exportar, que cosa máis importante vamos a hacer, exportar. Exportar que? Celulosa. A China, non? A China. E que, de verdade, bueno, estou horrorizada. Hai que ter en conta que é un territorio que iba a formar parte dunha ampliación da rede Natura, que creo que xa dixeron algúns de vostedes. É un proxecto que vai afectar a toda a actividade económica da Ría da Arousa, que tamén se dixo aquí. É un proxecto que vai afectar ao Camiño de Santiago. É un proxecto que ten pouco de proxecto de transición económica e digital. É un proxecto que non ten obxectivo medioambiental algún. É un proxecto que dubido, non sei, non son técnica, evidentemente todo isto ten que pasar uns filtros técnicos, pero dubido que supere o filtro de PERTE de descarbonización industrial, é dicir, proxecto estratégico para a recuperación e transformación económica de descarbonización industrial. Dubido. O Ministerio de Industria e Turismo xa anunciou que vai a estudar escrupulosamente este proxecto e vai a comprobar e a cotexar si cumpre as exixencias medioambientais e técnicas. Entonces, non sei, dende o grupo de goberno confiamos en que este proxecto, pois tal e como está plantexado, cun importante dano ao medio ambiente, masivo, poderíase decir, pois que non saia adiante. Por o ben das persoas que viven nesa zona e por o ben das persoas que viven tamén na desembocadura do Ulla. Moitas grazas.
Moitas grazas, dona Vitoria. Ten a palabra don Serafín Núñez, agora ten un minuto. Fala o Partido Popular de Bidueiros e Carballos. Esas eran as políticas. Favorecer as madeiras nobles, as que vostedes non fan. Xa non é o río Ulla, é o destrozo da Ría de Arousa e o encoro de Porto de Mouros, que sirve de suministro de auga para unha parte importante desas comarcas, o que se vai ver prexudicado polo consumo destas augas e polo deterioro destas augas. En cuanto aos acordos, que non me vai dar tempo, os teñen na moción, que é o que vamos a votar a posteriori, as votacións que falan no Parlamento, cando se votou de inicio, votouse unha cousa distinta a este mego proxecto de Altri, e saben por qué os motivos do Partido Popular por isto? Porque, mire, en definitiva, a merda que non queren no demais, no resto do mundo, métenola aquí no país. Esas son as súas políticas. E que Beatriz Mato, conselleira do Partido Popular, este hoxe na dirección de Grenal e a socia de Altri. Ese son os motivos fundamentais das portas giratorias por os que lle poñen a alfombra de pétalos a Altri. Gracias. Don Serafín, eu creo que debería baixar tamén o tono. Sí, debería baixar un pouco o tono tamén. Sí, eu comprendo, pero sí que... Por favor, era francamente emotivo, sí. Era francamente emotivo. Ben, hai máis datos que aquí non se facilitaron. Vostede fala, don Ramón Lloves, de que está a 3 kilómetros do punto máis próximo do Camiño de Santiago. Sí, pero é unha chimenea de 75 metros de altura. Sabe vostede todo o que esparce unha chimenea de 75 metros de altura, o radio de acción que ten e de cobertura? Miles e miles de kilómetros. Miles e miles de kilómetros. Ben, pois esa chimenea esparce xofre, óxidos de xofre, monóxido de carbono, óxido de nitróxeno, cinzas e outras partículas tóxicas. Máis datos. Pois esta factoría emitirá unha cantidade anual de nitratos semellante a que producen 55.000 cabezas de gando, que equivale ao 10% da cabana gandeira de Galicia. Como alguén de vostedes dixo que sí que Galicia, ademais desto, ten un 14% do seu territorio como recoñecido como Rede Natura. O sea, o 14% de Galicia está simplemente con espacio protegido. O resto do territorio de España ten o 41%. E aquí íbase a ampliar a Rede Natura, iba a ser espacio protegido. Bueno, pois agora xa non será, seguiremos sendo unha comunidade autónoma que ten espazos paisaxísticos espectaculares, recoñecidos a nivel mundial, como por exemplo por National Geographic, pero resulta que somos unha das últimas en relación ao conxunto do Estado en protección. Bueno, pois iso é a tristura de todo isto. Votos a favor da moción. Abstencións. Queda, polo tanto, aprobada a moción. Pasamos ao punto número 10, que é o expediente 3.576-2024, moción do Partido Popular sobre o desmantelamento da seguridade na provincia de Ourense e o custo de ubicar un posto da Garda Civil na Valenza. Ten a palabra, supoño que a súa voceiro. Grazas, señor alcalde, e boa tarde de novo a todas e a todas. Non gustanos a expresión que acaba de utilizar o voceiro do BNG, o de alfombra de pétalos, podía ser chamar tamén alfombra vermella. Nós, no tocante a esta moción, preferimos chamarlle, como ben se determina aquí, servilismo político. Hai pouco máis dun ano trasladouse ao Pleno do Concello de Barbadás a decisión de ubicar un posto principal da Garda Civil na Valenzá, logo de que o señor Valcárcel e o seu equipo apareceran en distintos medios anunciando a mesma de xeito unilateral aos restantes grupos municipais. Unha vez máis, soubemos de asuntos relevantes para a veciñanza polos xornais. Por aquel entón trasladáronse dúas propostas que resultaron aprobadas. A primeira, do Partido Popular, nunha moción na que solicitábamos transparencia e información sobre a ubicación do mesmo, o custo económico que lo suporía para o Concello, os servicios e beneficios no tocante a mellorar a seguridade cidadá, e outra do grupo de goberno pola que se manifestaba, insisto, únicamente se manifestaba o total interese do Concello na súa instalación na localidade da Valenza.
En declaracións públicas, o señor alcalde informou dun custo económico de aproximadamente 2.500 euros de alugueiro mensual. Hoxe sabemos que vai ser máis desa cantidade, de dous posibles lugares para ubicalo e que a reforma do local correría á conta do propietario. Dende o Partido Popular propúxose a cesión de algunha propiedade municipal para evitar repercutir un custo tan elevado ás arcas municipais. Agora sabemos do servilismo, como falaba ao principio, do Grupo de Goberno Socialista a intereses partidistas da subdelegación do Goberno de Ourense e do Ministerio do Interior no Goberno de España, xa que son estes últimos quenes deciden sobre o asunto, escollendo instalacións ao gusto e cargando todos os custos á conta do Concello. Vamos a cambiar, es que si no, ni se le oye. Por probar. Es que no Sí, non sei que tal se me escoita agora, posiblemente mellor. Te cambio, sí. Espera. Bueno, repito este último parágrafo da exposición de motivos. Agora sabemos do servilismo do Grupo de Goberno Socialista a intereses partidistas da subdelegación do Goberno de Ourense e do Ministerio de Interior no Goberno de España, xa que son estes últimos quenes deciden sobre o asunto escollendo instalacións ao gusto e cargando todos os custos ao Concello, alugueiro do local e moi probablemente, como temos xa escoitado estes días, proxecto da reforma e reforma do mesmo. A todo isto, compre sumarlle as últimas decisións do Goberno do Estado de desmantelar a seguridade nas zonas rurais, que afecta especialmente a provincia de Ourense, que pasan, entre outras, por estas que vou a detallar. Os cuartéis da provincia de Ourense solamente terán atención ao público de forma presencial desde as 9 ás 2:30. Fora dese horario, as prestacións do servicio manteránse mediante internet, por vía telefónica ou pola aplicación Alercob. Aquí compre sinalar que, no seu momento, falouse de que esa instalación dese posto principal únicamente albergaría oficinas administrativas, atendendo a isto que acabo de decir. Peche de varios postos auxiliares, algún de maneira inminente, según a orde xeral do 25/2023 do 28 de decembro, sobre as compañías e postos territoriais da Garda Civil. Sabemos da actual situación de falta de efectivos neste corpo e das súas guardias por turnos, co que se xurde un problema en Allariz, ou mesmo lle toca o servicio a patrulla de Xinzo, Celanova ou Castro Caldelas, e de contar con posto en Barbadas, tocaríanos a nós, por suposto. Cando chega a patrulla únicamente levantaría acta do que aconteceu. Con este panorama no horizonte, mesmo número de efectivos, menos postos e máis lugares a atender, cabe pensar que o Grupo de Goberno Municipal pretende cargar aos veciños e veciñas de Barbadás co custo económico de atender servicios de outros concellos que se van a quedar sen posto da Garda Civil. Todo por atender, como dixen ao principio, a intereses partidistas. Por elo, o que propomos ao Pleno son os seguintes acordos. Que o custo económico para o Concello de ubicar un posto principal da Garda Civil na Valenzá sexa cero. Instar ao Ministerio do Interior a paralizar de forma inminente o desmantelamento da seguridade nas zonas rurais, non pechando ningún posto na provincia de Ourense. Proceder á atención presencial dos ourensanos nos cuartéis da provincia ás 24 horas do día e dotar de máis axentes da Garda Civil á provincia de Ourense, cubrindo as vacantes actuais e creando incentivos profesionais e económicos para que os axentes queiran ocupar os postos de baixa demanda no medio rural. Si hoxe traemos esta moción logo dun ano é porque por aquel entón, como dicía na primeira parte desta exposición, o que trasladou o Partido Popular por aquel entón era información, pretendíamos información, e dende aquelas hasta hoxe, como todos e todas podemos ver, a información é mínima. Enterámonos ou por a prensa ou por veciños ou por xente que se pudera ver implicada. Por eso, ca información que temos en riba da mesa, estas son as propostas que hoxe trasladamos ao Pleno. Moitas grazas. Moitas grazas, don Manuel. Ten a palabra don Ramón Padrón. Bueno, pois eu a mellor estou equivocado, pero eu quero lembrar que vostedes aprobaron aquí unha moción que presentou o grupo de goberno na que xa se dicía que se pagaba un alquiler. E aquí o concelleiro que votou en contra, porque a condición que lle poñía ao grupo de goberno era que pedíamos ou solicitábamos o posto da Garda Civil sempre e cando non supuxera ningún coste para o Concello. E votamos en contra.
porque non admitiron eso, porque a solicitude iba coa condición de pagar ese alugueiro. E vostedes deron vía que se aprobase esa moción porque votaron a favor, ou abstivéronse. E agora venos dicindo aquí que agora xa se posicionan en que o coste sexa cero. Bueno, pois, benvidos ao argumentario que expuxemos nós naquel día. Polo tanto, a moción eu estou de acordo, porque foi o que fuxemos, pero vexan vostedes os bailes que dan dun ano para outro, porque aprobaron unha moción na que xa se recoñecía que se iba a pagar o aluguer. Entonces, agora o cambio non sei a que ven debido. Isto de coste cero. O mellor é que non vai ao sitio que tiña que ir. Outra cousa que tiña que dicir. Bueno, isto xa o dixen algunha vez. A nós era nos mellor pertenecer a Ourense. Sinceramente. Porque con 7 millóns e pouco de orzamento que temos, con 14.000 habitantes, o resto dos concellos, que xa teño dito 50 veces, Carballiño, miren, a semana pasada o Pereiro aprobou un orzamento de 6.800.000 euros, con 6.000 e pico habitantes, a metade dos nosos, ou menos. Entonces ven a situación que estamos. Porque a nós, razonablemente, o que nos viña ben é que fóramos xurisdicción da Policía Nacional. Entonces xa teríamos bastantes problemas resoltos sobre este tema. Pero bueno, como non se vai por esa vía, porque o lóxico sería, habendo unha comisaría de policía aí a que queda tan cerca da Valenzá como a da Cuña, pois que teñamos aquí un posto da Guardia Civil. Pero bueno, se se vai por ese camiño, se vai. Vamos a defender o mesmo, que o coste sexa cero para o Concello. Moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, desde o BNG, cando se nos presentan este tipo de mocións neste Concello, en cualquiera outro, non? Pero xa falando aquí puntualmente Barbadás con respecto a estas cuestións que traes aquí o Partido Popular, bueno, pois nos xurden 2 ou 3 cuestións así principalmente, non? Digamos, o interés que ten a dereita en lanzar ese mensaxe de militarización da sociedade, de que aquí parece que hai que andar como en Estados Unidos con a recortada metida non sei onde, bueno, estas cousas que lanzan vostedes e na que son especialistas en, digamos, en querer amedrentar a ciudadanía cando realmente non hai nada do que vostedes predican. E vemos que tamén que por detrás desta moción, desde logo eu vexo xa non só aos dirixentes do Partido Popular a nivel local, senón eu vería pois a portavoces de Vox ou a portavoces do sindicato Jusapol, sindicatos da Policía ou de Garda Civil. Eu vería a esta xente detrás de mocións como esta, xa non a vostedes, vería esta xente, vale? Non lles importa tanto cando se pechan colexios, cando no rural, cando se pechan servizos públicos, cando se pechan caixeiros e a xente non ten donde ir a un mínimo de atender, de sacar unhas calderillas, eso les dá lo mismo, que vayan á vila ou vayan onde... Eso dalles igual, pechan, ou que non haxa servicio de pediatría no Concello de Barbadás pola tarde, eso se la trae al pairo a ustedes, que esas cosas con ustedes non van, ustedes juegan a outra cosa. Juegan a esto, a la militarización y a este tipo de cuestiones. Ustedes apostan por la Guardia Civil y apostan por menos profesorado, menos educación, menos médicos, menos salud y menos beneficio social para a ciudadanía deste país. Ustedes xogan a eso. Desde o BNG nos estamos a favor, e xa o dixen en outras ocasións, de forzas e corpo de seguridade galegas, como non pode ser de outra maneira porque somos nacionalistas. Ustedes son o que son, somos da casa deste país. Temos o corazón e os pés neste país e, por lo tanto, queremos forzas de seguridade propias, similares ás que pode ter a China no País Vasco ou os Mossos nos países catalás. Nos queremos eso. E queremos que a propia Xunta acabe ofertando tamén todas esas prazas vinculadas á Policía Autonómica, que aquí, de momento, é como se chama, e tal, e que, según a lei, establece un número determinado de prazas de Policía Autonómica que, de momento, a Xunta non foi capaz de plasmar. Vamos sempre en mínimos no que non interesa.
E, desde logo, bueno, estaríamos dentro do posicionamento tamén, evidentemente, en que se incrementaran os números da Policía Local aquí en Barbadás para que teñamos tamén un servicio de Policía Local acaído tamén a unha poboación de 14.000 habitantes. Nada máis, grazas. Moitas grazas, don Serafín. Ben, esta moción ten como obxecto, como sempre, desinformar por parte do Partido Popular. Ao final de todo, facilitarei a información que corresponda ao que é o posto da Garda Civil, pero, por outro lado, falan vostedes de desmantelamento. Mire, voulle facilitar unha chea de datos, unha chea, e despois seguirá o meu compañero Dani Rey. Mire, no ano 2006 había 50.460 policías nacionais e 65.919 garda civis. Con Zapatero incrementáronse a Garda Civil en 21.997 efectivos, a Policía Nacional en 21.997 efectivos e a Garda Civil en 16.776. No 2011, co señor Rajoy, reducíronse efectivos da Policía Nacional en 8.584 e a Garda Civil en 5.886, co cal houve unha reducción entre ambos corpos de 14.470. O goberno socialista incrementáronse no ano 2018 con relación ao 2011 10.585 efectivos da Policía Nacional e 5.149 da Garda Civil. E no ano 23, é dicir, o ano pasado, había 74.458 efectivos da Policía Nacional, 24.000 máis que no ano 2006, e había 81.955 efectivos da Garda Civil, é dicir, 16.000 máis. Ben, falemos de prazas. No ano 2016 sacaron 1.500 prazas dos corpos da Garda Civil e no ano 2023 2.520. A finais do ano 2017 había en Galicia 8.214 policías e gardas civis. En decembro do 2023 había 9.000, dos cales 5.300 son gardas civis. 14.400 policías e gardas civis menos en toda España nos anos de goberno do Partido Popular, con Mariano Rajoy como presidente. Eso sí que é desmantelamento dos corpos de seguridade do Estado. Pero imos a dar máis datos. A taxa de criminalidade no 2023 é un 36% máis baixa en Galicia que no resto de España. Dito eso, o que é a provincia de Ourense, que é da que falamos, tamén houbo un 11% menos de atracos, 12% menos de robos de vehículos, 26% menos de narcotráfico, 10% menos de delitos ou de infraccións informáticas, un 18% máis de ciberdelitos e houve un 20% máis de delitos ou de robos con forza en domicilio. Fala o señor Celso Delgado, do Partido Popular, no que é o desmantelamento na nosa provincia, que o cuartel de Lobios, etc. Pois mire, na provincia de Ourense hai 60 concellos impostos da Garda Civil. Fala con eso de que Lobios queda desamparado. Non é certo, non é certo. Falan tamén... tempo, vale. Correspondelle intervir ao Partido Popular, sí, que son os ponentes. Teñen 3 minutos. Sí, grazas de novo, señor alcalde. Nomeaba vostede a Celso Delgado. Pois mire, esta é a contestación do Ministerio do Interior ao señor Celso Delgado. Deste modo é por dispor de patrullas fiscal de fronteiras en Verín e Lobios dependentes da Comandancia da Guardia Civil de Ourense, as cuales limitan con Portugal e cubren a totalidade da provincia. Propúxose crear un novo destacamento conformado por ambas patrullas fiscales cuya base estaría asentada en Verín. É dicir, isto non é desmantelamento. 61 postos que nos quedamos a acabar sen eles. Non o dicimos nós, dio a propia Garda Civil. E aquí os datos de criminalidade en Galicia, mire, eu non sei de onde o saca, pero eu teño fontes do Ministerio do Interior e aquí están. Podría estaros aburrindo a números. Esta é a diferencia entre o ano 2022 e 2023. Vale, poderíamos falar de pasar homicidios en Galicia dolosos e asesinatos consumados de 7 a 18. Para vostede estes números non contan. Isto é do Ministerio do Interior. Isto son fontes verídicas. Pero fíxese vostede a capacidade que ten de desviar a información e a mirada cara a outros lugares. Estamos falando da ubicación dun posto da Garda Civil, posto principal da Garda Civil na Valenzá.
cando estamos vendo este desmantelamento e cando vostedes saben que lle vai supor un custo elevadísimo ás arcas municipais. Logo vimos aquí falar da castración dos gatos, pedimos axuda á Xunta, á Deputación, que se nos van os cartos, que non o temos, e logo resulta que vamos a pagar por alugueiro mensual máis de 2.500 euros para atender a outras localidades, por non falar do proxecto, porque vostede no último pleno falou aquí de que o proxecto iba a custear o Concello. Revise o que dixo no último pleno e así foi. E agora estáse nos trasladando que incluso moi probablemente a reforma do local, co cual non podemos cargar aos petos dos veciños e veciñas de Barbadás este custo tan elevado. E, señor Padrón, vostede leuse cal era a proposta que se votou nese pleno de principios do ano 2023? Votouse o custo? Ou votouse o interese do Concello en ubicar un posto? Que é o que se votou? Revise as actas e, se non, pois nada, dirixase á Secretaría e pídalle un resumo, un certificado do acordo que se aprobou naquele momento. Nada máis. Grazas. Moitas grazas, don Manuel. Don Ramón, temos a palabra. Eu dixen que votaba se dicía no acordo que o Concello non puxera un duro. E vostedes votaron igual ese día. Votaron igual. Votaron igual. Votaron igual. Don Manuel e doña Son no meu está no don meu Ramón turno. no turno da palabra. Votaron igual sendo coñecedores de que explicou o señor alcalde que se iba a pagar un aluguer. E que o proxecto iba a facer o propietario, que se iba a buscar, porque non hai dependencias municipales para entregarlle a Garda Civil para que faga o... Entón xa se falou de que iba a ser un propietario privado, de que iba a cometer a reforma e de que o Concello iba a pagar o alugueiro. E vostedes votaron a favor. Falouse aquí no debate. Pero bueno, simplemente dicirlles que sacan vostedes aquí a lei para falar do tema da lingua, sacan a lei, a Constitución, o Estatuto, todo. Pero saquen tamén e recoñezan que nós podíamos ter unha policía propia, como teñen, como dixeron antes o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, que se pode desenrolar no Estatuto de Autonomía de Galicia, igual que o País Vasco e igual que a Cataluña. O sea, podendo ter algo nós propio que recoñeza a Constitución e o Estatuto de Autonomía, vostedes eso non sacan. Cando é da lingua, sí que sacan os papeles todos. As leyes que lle interesa, sácanas. As que non lle interesa, non as sacan. Entonces, miren, se o seu presidente, bueno, o presidente de todos os galegos, pero o presidente do seu partido en Galicia, tuvera ben os anteriores a solicitar dunha vez por todas esas competencias, ao mellor non traían esta moción aquí. Entonces estaríamos falando dunha Garda Civil galega pois que funciona de maravilla e non se desmantelan cuartéis. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Está no uso da palabra o Bloque Nacionalista. Nada, moi breve. Simplemente reiterar no posicionamento da primeira intervención e, bueno, congratúlome de que o portavoz do Partido Galego pois tamén concorde co BNG ao respecto das forzas e corpos de seguridade propios que poderá ter este país. E, bueno, e cando fala tamén das competencias das administracións autonómicas, vamos a ver, esta xente levan toda a vida, de quitados 4 anos de goberno bipartito PSOE-BNG, levan toda a vida xa no franquismo antes da democracia. E despois, prácticamente toda a vida, e non reclaman unha competencia porque lles vale, é dicir, eles non están a favor do título 8º da Constitución, non están a favor de que haxa maiores direitos e que haxa maiores competencias transferidas ás comunidades autónomas. Eso piden aos demais, nós non. Non, porque esta xente se trae al pairo. Nada máis, grazas. Moitas gracias. Don Daniel Rey, ten 3 minutos. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu creo que os datos que propuxo o alcalde na primeira intervención son bastante elocuentes. Iba a facer unha referencia ao que o Partido Popular chama desmantelamento, pero para min é unha reestructuración, máis vindo do mundo das emerxencias e da seguridade, sempre se tende a agrupar servicios. Agrupar servicios, como poden vostedes
saber que, por exemplo, os consorcios contra incendios son comarcais e non se pon un posto de bombeiros en cada municipio, pois exactamente o mesmo con respecto á Garda Civil. E máis, en concreto, nos tempos que corren, nas que as vías de comunicación non son as que había antaño no rural galego e os métodos de comunicación tamén non son os que había antaño no que había un teléfono en cada parroquia, se cabe. Entón, hai que asumir a realidade, estamos no século 23, no século 21, no ano 2024, e hai teléfonos móviles, hai fibra en todos os concellos, hai vías de alta capacidade e chégase perfectamente desde todos os puntos dos concellos a eses servicios que están ubicados de xeito comarcalizado, por decirlo. Agora, apelar tamén a cuestións como que a Patrulla Fiscal e Fronteiras pasan de lobios a Verín, pois é evidente. É evidente porque non ten maior sentido e que, ademais, todo este tipo de decisións non as toma un señor director xeral ou ministro tal, non, son en base a cuestiones técnicos de persoal das forzas e corpos de seguridade do Estado. Tamén permítanme facer unha mención ao que é o oportunismo político, traer unha moción na que se vinculan dúas cousas que nada teñen que ver. Por unha parte, o desmantelamento o presunto desmantelamento e, por outro, o custe dun posto principal na Valenzá. Eu creo que serán dous debates diferentes, non teñen que ver. Pero, bueno, a súa moción non me vou a meter neso, por suposto. E aproveito esta ocasión tamén para, falando do custe, que vostedes non queren ningún custe, home, pois, evidentemente, cuanto máis barato lle salga este concello, mellor. Pero saben vostedes, para que lle salira barato, por decir, non decir barato, senón gratis, vostedes propuxeron que un servizo municipal, concretamente o de Emerxencias e Protección Civil, fora desaloxado do seu local para ubicar ali o posto principal. Este funcionario, cando era funcionario, estuvo ali e veu a Guardia Civil, precisamente, os mandos da Guardia Civil, a ver o local a instancias deste concello porque o Partido Popular o solicitou. O sea que, custe cero, sí, pero a costa de desmantelar outros servicios municipais. Díganlle todo eso a ciudadanía tamén. Díganlle todo eso. Por certo, tamén vostedes que apelan a reducción do gasto público, saben que a reducción do gasto público tamén ven dada por comarcalizar e agrupar servizos. Pois isto que vostedes chaman desmantelamento é unha reestructuración. Moitas gracias. Bueno, grazas a vostede. Grazas a vostede. Ten a palabra don Manuel, un minuto. Nada, son breve. A ver, señor Rei, non é desmantelar a protección civil dun sitio, senón que é trasladala a outro. Cal é o problema? O problema é que este concello non foi capaz de procurarse servizos. Nós propuxemos aquí tamén, no seu momento, un auditorio novo, porque nos fai falta un auditorio novo na Valenzá, ou no municipio. Quedaríanos unha casa estupenda, un edificio estupendo para albergar ben as oficinas da Garda Civil ou ben a Protección Civil, sí ou non? Teríamos un posto da Garda Civil onde hoxe hai un colegio de nenos e nenas. Sería moi disuasorio e moi oportuno, pero non, vostede fala de desaloxalo. Non sei vostede se ten coñecemento do que é desaloxar. Desaloxar é botar fora e non ubicar noutro lado a ninguén. Señor Padrón, sabe cal foi a proposta por aquel entón do Partido Popular, non sei, que dice que se votamos o custo, non se votou o custo, non fixemos unha proposta. E a proposta que fixemos foi que con recursos propios, ben se podería acceder a algún local, e os hai, non é misión nosa buscalos, senón do grupo de goberno. Entonces, diga a verdade, non minta, ou polo menos, se minte é porque non ten conocimiento do que se fala nos plenos. Ten que acabar. Grazas. Nada máis. Mire, o que non ten coñecemento do que se fala nos plenos é vostede. É vostede. Mire, primeiro, nunca se falou de que o proxecto pagara o Concello. Jamás, jamás. Nin que a reforma pagara o Concello. Mire, o proxecto entrou onte, o si que é, luns, o venres pasado. Non vai haber un chavo de pago por parte do Concello do proxecto. Senón, rebusque e busque, ou busque e rebusque facturas. Está vostede mentindo, e digo con todas esas letras. A reforma tampouco a vai pagar o Concello. De feito, dona Fina, que estaba aquí como concellera no seu momento, recordo perfectamente que cando se falou que a reforma a pagaría o propietario, dixo, é o que se fai actualmente. Se non, busque tamén a acta.
busque tamén a acta. Mire, vostedes falan ademais nesta moción de desmantelamento. Ben, pois que sorprendente que cando se desmantela un servicio ou un corpo de seguridade nesta provincia, a vostedes lles fastidie, ou lles moleste, ou lles incorde, como lle queran chamar, que veña un servicio con un corpo de seguridade para o noso concello. É chamativo que resulta que, por un lado, queren loitar contra ese suposto ou contra ese suposto desmantelamento, pero cando un deses corpos de seguridade ven ao noso concello, non lles parece ben. Desmontan en Lobios, les parece mal. Pero instalas en Barbadás e tamén lles parece mal. É francamente coherente. Con ironía, digo, da coherencia. Francamente coherente o seu discurso. Moi coherente. Mire, vostedes tiveron, volvo a repetirlo isto xa por cuarta vez, porque xa debe ser a cuarta vez que traen algunha moción desta índole, debe molestar que veña o cuartel da Guardia Civil para aquí. Debe molestar e moito. Debe molestarlles a vostede moito. Mire, é a cuarta vez que volvo a repetir. Falan de que hai desinformación, pero se vostedes estiveron sentados, se non lembro mal, Dona María e Dona Chelo, cos responsables dos corpos de seguridade da Garda Civil desta provincia, unha reunión propiciada por min, Eu quedo sorprendido co seu discurso, de verdade. Mire, e vou repetir máis, a ubicación facilitada polo Partido Popular para minorar custes ou reducilos a cero foi o posto ou local da Policía da Protección Civil. E como ben dixo don Daniel Rey, foi ali o que é os técnicos da Guardia Civil. Motivo de rexeitamento. Vostedes van a ter que facerse mirar este asunto. Como dixo vostede, haztelo mirar, doña Chelo. Pois háganselo mirar. Mire, vamos a ver. Primeira cuestión. É un local que ten 2 alturas. Ou 3, exactamente, coático. 3 alturas. Algo que impide a mobilidade dos usuarios e das usuarias. Segundo, dimensión insuficiente. Ten 356 metros cuadrados, creo lembrar de memoria aproximadamente. Precisan para a instalación que queren facer aquí de máis de 500 metros cuadrados. Terceira cuestión. Vostedes falan da proximidade a un centro educativo. Vostedes creen que un coche patrulla da Garda Civil, cando teña que sair a un asunto de emerxencia, vai sair fogueado por diante dun colexio? Pregunto meu, vai sair fogueado diante dun colexio? É dicir, están saindo os nenos e nenas das aulas, están ali os autobuses escolares, e resulta que poñen as sirenas a Garda Civil e pasa por allí. E interrompe. Vostedes falaron agora, hai un momento de mobilidade, do efecto disuasorio que podía ter, estas foron as súas palabras, do efecto disuasorio que podía ter a instalación dun posto da Guardia Civil ao carón dun colexio. Pois, eu estou lle dicindo cales son as circunstancias. Un colexio nunca 10 metros, é que ao lado, o vial atravesando o patio prácticamente, que saia a Garda Civil por ali a 60, 70, 80 por hora, que as sirenas postas, os nenos e nenas saindo do colexio, os autobuses escolares ali, os papás e as mamás aparcados no entorno do colexio. Eso é sentido común. Eso é sentido común. Un centro de saúde igual que onde está a Policía Nacional en Ourense, doña Chelo. Idéntico. Mire, idéntico. Custo económico. Vostedes saben máis que a min do que vai costar o aluguer. Dito eso, non o sei aínda. Pero voulles facer mención a algo máis. Mire, vostedes que falan de recursos económicos, voulles lembrar o custe que ten para este concello servizos que non lle son propios a Barbadás. Por exemplo, a luz dos colexios, dos centros educativos, a limpeza dos centros educativos, o mantemento dos centros educativos, que se vai aproximadamente a 100.000 euros. Vostedes falaban dun custo aproximado do local da Garda Civil, de 50.000. Pois igual é menos. Pois mire, competencia impropia, cousas que non teñen que facer o concello, neste caso de Barbadás, pagar o suministro de luz dos 2 colexios, pagar a limpeza, pagar o conserxe, pagar o mantemento. Pois a luz e limpeza son 100.000 euros. Isto é bastante menos. Mire, digo máis, vostedes pagaron o centro de saúde vello, o aluguer, non sei se o lembran. Mire, falamos agora do benestar animal, hai un ratiño, tamén paga boa parte o concello.
E o transporte metropolitano, dos que vostedes están ausentes, que lle costa, como vimos hoxe, ao Concello de Barbadás 125.000 euros que paga do seu peto cando a mellor non tiña que pagar se o transporte metropolitano existira, tamén o paga Barbadás. Pero aí non lles parece mal, aí non lles parece mal. Pero como traemos un servizo novo que atenderá a toda a veciñanza e que pode costar 30 ou 40.000 euros, les parece mal, tiene que ser a coste cero. Pero os bonos de transporte para os veciños e veciñas de Barbadás non os pedimos á Xunta de Galicia. Mire, digo máis, outra competencia impropia. Sabe canto gasta o Concello de Barbadás no SAF? Que tampouco lle compete ao Concello de Barbadás pagalo. E sábeno vostede perfectamente. Pois o Concello de Barbadás recibe 12,5 euros da Xunta de Galicia do Goberno Central cando o custe é de 24 euros. E a normativa indica que ten que sufragado entre Xunta de Galicia e Goberno Central o 100%. Pois iso paga o Concello de Barbadás. Pero iso non se escandalizan ustedes. A iso non les asusta. Pois imos sumando e sumando, e ao mellor estamos en 400.000 euros de servizos que está pagando o Concello de Barbadás que non lle corresponde. Pero claro, como son 30 o 40.000 euros y es algo nuevo para el concello y que seguramente les gustará a los vecinos y vecinas de nuestro concello, a ustedes les desagrada. A ustedes les desagrada. He dito eso, eu e este goberno tamén apostaría polo que é unha policía autonómica. Estaríamos encantados, sin desmerecer a Garda Civil, porque está facendo un servizo espectacular ante a ausencia dunha policía autonómica. Pero como aquí seguimos na dinámica de non apostar por parte da Xunta de Galicia no que é unha policía autonómica, pois teremos que buscarnos as habichuelas, como se di por aí. Teremos que buscarnos as habichuelas. E dito eso, engádolles algo máis, que este goberno está traballando co Ministerio do Interior, del cual somos serviles, como dice usted, para que isto sea gratuito. Pero non somos serviles porque nos demandamos. É dicir que aquí, nesta provincia, que está vostede falando, e se queren plantexolles de novo que teñan outra reunión co comandante da Garda Civil. Que servizos novos se van a implementar nesta provincia? Que unidades novas se van a implementar nesta provincia? Que serán sumamente avanzadas con novas tecnoloxías, con novos servizos que non están implementados, que evidentemente non se van a distribuir entre todas os cuarteles e postos da Guardia Civil. Non se van a distribuir, van a ter un lugar base. Entón, eso é favorecer a seguridade na nosa provincia, non é desmantelar, non é desmantelar. E que vai a vir para aquí, para Barbadás? Pois vai vir o posto da Guardia Civil e vai vir tamén o que é a compañía. Non é un posto al uso, co afán de que isto se convirta nun posto principal, co cal máis non lles podo dicir. Teñen toda a información, que ademais xa dixen en repetidos plenos, pero volven vostedes a incidir, e brindolles de novo a opción de volver a falar co comandante da Garda Civil a efectos de que lles aclare todo. Se teñen algunha dúbida, como xa me brindei no seu momento a falar con el, poden volver a falar, para que saiban todo o que virá para aquí, e como se vai a facer. E dito eso, aquí, quen decidiu a ubicación foron os técnicos do Ministerio, como faría calquera. A ubicación, o proxecto, e como serían as instalacións, e o diseño das instalacións. Entón, eu máis transparencia non podo ter, insisto. Poden falar co comandante da Garda Civil. Votos a favor da moción? Abstencións? En contra? Ben, pasamos ao punto número 11, que é a moción do Partido Popular sobre a celebración das sesións do Pleno en horario de mañá, modificación do Regulamento Orgánico Municipal. Ten a palabra o seu vocero ou voceira. Sí, grazas, señor alcalde. Fíxese vostede a incongruencia deste grupo de goberno que nun principio, na súa exposición final, para pechar a intervención e non ter posibilidade o grupo propoñente de facer ningún outro tipo de interpelación, di que o custo do proxecto non vai correr a conta do Concello. Acordo que propón o Partido Popular da ubicación do posto da Garda Civil. Que as obras de reforma, supoño que xa saberán que nas vai a realizar, que as obras da reforma tampouco van correr a custo do Concello. Acordo que propone esta moción o Partido Popular. E por si fora pouco nos ven a decir que están negociando co Ministerio de Interior para que sexa gratuito o alugueiro, que non nos custe o alugueiro. Custe cero. Pero, sin embargo, votan en contra a moción.
Sigue mentindo, 9 anos seguidos mentindo á cidadanía. Paso ca seguinte moción. Ao inicio do mandato municipal 2015-2019 decidiuse trasladar a celebración das sesións do Pleno á xornada de tarde con horarios diferenciados para as tempadas de inverno e de verán. Por aquel entón, o argumento que se utilizou para este cambio foi o de garantir a participación veciñal no debate público e político e co coñecemento da vida política municipal. Co paso do tempo demostrouse que esta decisión foi un fracaso e que ele obedeceu exclusivamente a situacións persoais de membros da corporación, e en especial as do señor Valcárcel, pois a asistencia de veciños e veciñas ás sesións son prácticamente inexistentes e de Pascuas en Ramos sí que ven algún acólito seguidor vinculado políticamente aos distintos grupos. Ese é outro, pero... Non ten uso da palabra ahora do Iván. Vale? Entón, porque se siga así, se volve a intervir, teño que poñer fora do pleno. Vale? Entón, non interveña, por favor. Hai que respetar... Cando vostede me note dunha cita, me deixe falar no pleno, falarei. Don Iván, vou a repetir que non interveña. Hoxe contamos con novas e modernas ferramentas que permitirían acceder á cidadanía á vida municipal por distintos medios, como son os telemáticos e moitos outros que ben poderían estar implantados na nosa administración municipal. Por mor dos horarios actuais, as sesións resultan moito máis hastiantes e obrigan a ter que contar coa presenza de traballadores e traballadoras municipais que teñen que asustar a súa xornada laboral habitual e ter que desplazarse en ocasións varias veces no mesmo día para cumprir co seu traballo. Entendemos que mudar as sesións do Pleno á xornada de mañán suporía gañar en operatividade, aforraría custos innecesarios e daríamos unha imaxe máis acaída institucional da vida pública municipal á cidadanía. Por outra banda, os grupos, de ser o caso, poderíamos consultar no momento documentación ou recabar a información necesaria para o correcto desenvolvemento das nosas funcións, sin necesidade de acudir outro día ao Concello, xa que a vida administrativa do mesmo, polo menos en Barbadás, realízase na súa práctica totalidade en xornada de mañá. Por elo, dende o Partido Popular de Barbadás trasladamos os seguintes acordos para o seu debate e acordos se o consideran. Modificar o regulamento orgánico municipal de xeito que se marca a celebración das sesións plenarias en xornada de mañán, que o horario de inicio das sesións permita non exceder o do fin da xornada diaria dos empregados das áreas administrativas municipais. Terceiro acordo, mellorar o sistema de audio e gravación das sesións plenarias, e hoxe tuvemos boa conta delo, bo exemplo de que o sistema que hoxe temos é obsoleto, e solamente basta ver os vídeos das actas que non se nos escoita, ou todo é ruído ou salen as voces entrecortadas. E cuarto acordo, implantar novas ferramentas que permitan acceder á cidadanía á vida pública do Concello. Nada máis, grazas. Moitas gracias. Bueno, voulle contestar que antes non pude. Mire, si ven un posto da Garda Civil para aquí para Barbadás, vostedes son responsables. O grupo de goberno, claro está, que é o que o solicita. Porque a min tamén se me ofreceu a posibilidade de ir falar co subdelegado do goberno, pero non tuven a ben ir, non por nada, senón porque a nosa postura é que agora mesmo, en ausencia do desenrolo da policía como en términos do País Vasco ou en Cataluña, que se buscara a vía de que se nos adxudicara tamén a Policía Nacional, o sea, o posto de Ourense que tamén incluíra a Valenzaco a Policía Nacional. Esa é a nosa postura. Por eso, desde un primer momento, decidimos que non estábamos a favor deso. Pero se vostedes aprobaron aquel día esa solicitud que saliu aquí aprobada, ven con todos esos condicionantes do lugar, de pagar o proxecto e todo eso, pero vostedes van ser os responsables deso, entonces non veñan aquí lavar a cara. Vale? Porque aquilo saliu adiante, aquela solicitud co seu voto. Bueno, dicir aquí que non hai un auditorio, non hai que... Pero vamos a ver, quen foi o responsable neste Concello de que non houvese terreos para nada? Quen foi o que dirixiu aquí desde a tribuna, desde a alcaldía, máis co Partido Popular, todo o desenrolo da Valenza? Onde quedou o sitio para equipamentos para entregar ás outras administracións como a Diputación ou a Xunta ou o Estado para que nos fagan un auditorio, unha escola nova ou unhas piscinas máis grandes ou tal? Onde quedou eso?
Entón, señor Manuel, home, eu sei que vostede non estaba daquelas aquí, pero a señora Chelo, que está ao seu lado, sí que estaba. E aquel desenrolo urbanístico non deixou sitio para facer nada diso. Que tería que ser onde están os edificios altos da Valenzá, que é a zona máis acaída para todos esos equipamentos, que agora non temos sitio, salvo que os poñamos debaixo do ponte da autovía. Sí, 40 segundos. Vale, gracias. Estamos na moción do reglamento, non? Do regulamento. Bueno, Me queda outra intervención. sí, nada. Vale. Ben, sí, por suposto, solo faltaba. Ben, vou a ser sincero. Eu no contido, nalgúnas cousas do contido desta moción estou de acordo. Pero un non pode basearse en situacións personal de cada un. E, efectivamente, eu agora a miña filla tiven que deixala ca miña irmá precisamente por cuestións de conciliación familiar, pero non podemos apelar á individualidade de cada un. E cando vostedes falan nesta moción de que poñer os plenos de tarde obedece a situacións persoais de membros da corporación, pois pode ser certo, pero que ademais ten que ser certo, porque hai concelleiros que para facer efectiva a súa participación política, pois teñen que traballar de autónomos, en uns traballos con un horario, e entón que teñen que ser a esta hora. Me guste máis ou me guste menos, pero teñen que ser a esta hora. Sí que concordo totalmente, porque é unha evidencia que aquí pasou que hai que mellorar o sistema de audio grabación dos plenos. É unha evidencia, pero que conste que tanto este concelleiro que lles está falando como a secretaria, o servicio de administración e secretaría estamos traballando nelo, pero que quero deixar claro que non é nada económico nin barato. Por eso non é unha decisión que se poida tomar a lixeira. Gracias. Moitas grazas, don Daniel. Ten a palabra o vocera do Bloque Nacionalista. Vale, grazas. Dende o BNG consideramos que as sesións plenarias pois debense seguir celebrando tamén polas tardes, porque os horarios de traballo da maioría da cidadanía deste Concello de Ourense pois son en xornada de mañá ou en xornada partida de mañá e tarde, quedando as horas da tarde pois máis libre para outro tipo de actividades como é a participación na vida política, ben de forma activa ou ben de forma pasiva, coa asistencia a pleno, coa asistencia telemática. Para asistir a plenos dun xeito ou do outro que fai falta é ter tempo, porque nadie vai a suspender a atención a un cliente ou ao seu posto de traballo e dicir, no, mira, vou atender o pleno, agora non te vou atender. Non, temos que ter tempo. En isto estaremos de acordo. Entonces, despois hai moitas persoas que, ao mellor por o seu traballo, porque son autónomos ou porque son asalariados, non poderían dispoñer dun permiso para vir aos concellos. Non todo o mundo ten esa posibilidade. E dentro dos que sí somos funcionarios e sí teríamos esas posibilidades, pois habría que valoralo, vale? Habría que valoralo, porque hai casos no que nós podemos facer uso dese dereito, pero que lle estamos trasladando ese traballo a outro compañeiro que xa de por sí xa está sobrecargado, por lo menos nos 2 centros que hai aquí neste Concello. Despois, con respecto tamén da moción do punto 3 e 4, por dicir que aí sí que estamos de acordo, no outro non. Nada máis, grazas. Moitas grazas, dona Nuria. Pois ben, mire, vostedes falan sempre do señor Valcárcel. O señor Valcárcel, de momento, é o alcalde, independentemente de que teña nome. Pero, bueno, queren personalizalo, personificalo, como si aquí fóramos... hai que sinalar a alguén en concreto. Non, mire, isto non foi unha decisión do señor alcalde ou do señor Valcárcel. Isto foi unha decisión en anos consecutivos, en plenos de organización que se aprobaron aquí e que se someteron a votación de todos os concelleiros e concelleiras. E foi aprobado que os plenos se celebraran pola tarde. E vostedes non sei se se dan conta que o feito de que se celebren pola tarde permite precisamente que veciños e veciñas que ao millor non poderían participar na vida política activa deste concello pola súa actividade profesional podan participar. Porque están coartando vostedes co feito de que se celebren pola mañá, por exemplo, o que un autónomo non pode ao millor vir a exercer o seu dereito a participar activamente na vida pública. Por exemplo, non sei se dan conta deso. Entón, persoas que ao millor non son funcionarios ou funcionarias igual non poden exercer o seu dereito a participar activamente na vida política. Por exemplo. Entón, aquí temos dereito todos e todas a participar da vida política. E a cidadanía, maioritariamente, outra cousa é que veñan ou non veñan, pero a cidadanía ten dereito a estar presentes nos plenos. Ten dereito. Entón, pola mañá,
maioritariamente están traballando. Que é certo que hai outras ferramentas, xa se están retransmitindo estes plenos en streaming. E isto implantouno este goberno. E debemos ser dos primeiros concellos nesta provincia que se fixo. Creo que incluso antes de que o fixera a Diputación. Creo. Podo estar equivocado. Entón, non sei que é o que pretenden con isto, pero eu creo que están pretendendo enmascarar cos puntos 2, 3 e 4 o primeiro punto. Creo que é o que se pretende facer. Pero, bueno, isto, volvo a repetir, foi resultado dun acordo que se adoptou nun pleno de organización o ano pasado. O anterior pleno de organización hai 4 anos tamén recoñeceu que se seguirían facendo os plenos pola mañá, pola tarde, perdón, e o anterior tamén foi así. Entón, non sei a que ven este debate, esa inquina en seguir reclamando os plenos pola mañá. Home, non sei ahora mismo, pero se me poño a analizar as profesións de cada un de vostedes, eu penso que casi todos traballan na función pública. Entón, claro, teñen posibilidades de acudir, creo. Pode estar errado, pero casi todos. Os señores que están aquí á miña dereita, señoras, prácticamente todos traballan na función pública. Digo, a miña dereita, aquí. No, bueno, dicen casi todos. Dicen casi todos. Pero, vamos a ver, señores, isto non é un debate, son intervencións. Vostedes contéstenme na súa intervención. Entón, ahora sí, están na posibilidade de falar. Non sei quen lle corresponde, a quen lle compete. Venga, ao señor funcionario. Vai ser que me vai tocar a min. E a súa dereita únicamente hai 2 persoas que traballan na función pública. Esa é a diferenza. E máis, e vou dicir outra cousa, e por iso non nos estamos mirando para nós, sino á cidadanía. Neste grupo de quen lles está agora falando do Partido Popular, hai persoas que lles descontan se veñen por a mañá o seu salario. Entonces, ese é o exemplo de que estamos a mirar por a cidadanía e non para cada un de nós. Descóntanse os salarios desa xornada. Entonces, teña moi ben conta das palabras que vostede verte aquí sin ton nin son. Incongruencia, se na moción anterior era incongruente, nesta seguimos sendo incongruentes. O primeiro grupo que trasladou a proposta de traer as sesións plenarias pola mañá foi no seu momento, febreiro de 2017, Democracia Ourensana, a señora Julia Jácome por aquel entón. E o señor Fírvida do BNG coincidiu en que o grupo de goberno por aquel entón bipartito BNG-PSOE se equivocara. Está aquí a acta, se a queres ler está aquí. Aparte teño a marcada en color naranxa, pódelo ver. O señor Fírvida decía que nun principio era por tema de conciliación da vida laboral e familiar dos cidadáns, despois dicía que claro, que era para que a xente viñera aos plenos, pero que realmente non era así. Incluso propuxo unha xunta de voceiros para saber como nos iba a cada un. E nós decidimos que non, mire, non é como nos vai ben a cada un de nós, sino como lle vai a ben a cidadanía. Que pasa? Se que hai ferramentas, señor Padrón, é usted. Por aquel entón, por eso seguimos falando de incongruencias. Por aquel entón vostede propuxo unha cousa moi interesante. Naquela proposta de traer paneles electrónicos e ubicalos na Valenzá, dicía que para que a cidadanía pudera participar da vida política, que ben estaría tamén por a orde do día dos plenos, porque hai xente, ao mellor, interesada en algunha cuestión e pudera participar de forma efectiva e activa. E parecenos interesantísimo. Por iso aquí vimos a por do implantar novas ferramentas que permitan acceder á cidadanía á vida pública do Concello. Ou na mesma propia páxina web. Pódese pôr a orde do día das sesións plenarias para que a xente interesada, se lle interesa algún asunto, poida participar. E incluso un seguimento das mocións e das propostas que se traen ao pleno, se se aproban, se fan ou non se fan. Iso é o que traslada ao Partido Popular aquí, mirando á cidadanía, non a cada un de nós. Grazas. Grazas a vostede, don Manuel. Don Ramón. Moitas gracias. Bueno, deso precisamente ia falar, do panel informativo. Agradezco que se acorde deso, de que non o fixeron estes grupos de goberno, peor para eles, porque houbera sido moi bo para a publicidade de todo o que fai o goberno. Pero vamos a ver, mire, eu sinceramente, eu mellor viña pola mañá. Sinceramente, yo digo,
viña mellor pola mañá. Pero claro, hai un problema. Aparte do problema personal meu, que eu son, sabedes, un autónomo, pero bueno, non o vou a meter aquí agora. O problema é que horario poñemos? A que hora acabamos? Pódese poñer eso por lei? No, porque aquí o pleno acaba hasta as 12 da noite, pode estar hasta as 12 da noite. Ben, porque xa pasou. Entonces, sería cuestión de discutilo, facer unha xunta de voceiros, a ver que horario poñemos para vir polas mañás. Eso sería unha cuestión. E senón, os sábados, tamén valdría, os sábados pola mañá. Ora, mire, unha cousa. Ora, unha cousa lle vou a dicir. A xente, se quere informarse do que pasa aquí, pode informarse perfectamente, pero vamos, calquera. Está claro que para vir, a quen queira vir aquí a ver os plenos, mellor é este horario. Que non veñan, oiga, cada un é libre de facer o que queira, de informarse, de ler, de buscar na página web do Concello que fai o Concello, a ver, a información hai na toda. Pero está claro que se os poñemos pola mañá xa non damos esa posibilidade a que alguén poida vir pola tarde, o sea, a ver o pleno. Xa ten a excusa de dicir, no, é que son pola mañá, xa non podo ir. Amiga, é así. A min iríame millor, porque, claro, a estas horas, eu como comprendedes, veño canso xa de todo o día traballando. Claro, pero a cuestión é que para a cidadanía é mellor este horario, e despois hai un problema que polas mañás, a que hora saldríamos daqui? Eso, pénseno vostedes, porque aquí, entre disputas de partidos grandes, temos estado hasta as 12 da noite. Se non hai o freno das 12 da noite, ao mellor salimos ás 6 da tarde. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Moi breve. En todo caso, pois Ramón acaba de decir unhas cuantas cousas interesantes. Eu, particularmente, xa dixen, para a miña conciliación familiar, evidentemente sería mellor o horario de mañá, vale? Evidentemente, tamén penso que non teño que pensar só en min, senón a toda cidadanía a que representamos. E a inmensa maioría son xente que traballa mañá e tarde, co cual, evidentemente, para o acceso ao pleno sería mellor este horario. Ahora, tamén penso que igual é un debate que temos que abrir o melón e repensalo entre todos e todas e incluso un proceso participativo da cidadanía que poña propostas encima da mesa. Non sei, eu ateñome ao que xa viñemos dicindo hasta agora. Tal como está esta proposta, eu non podo levala a favor. O Bloque Nacionalista a súa intervención, son 3 minutos e a última. Vale, grazas. Mira, nos vamos a reiterar no dito anteriormente, sinalarlle ao Partido Popular que foi precisamente no goberno do 2015 cando entramos co bipartito, cando se cambiou esta situación, este horario, vale, pasou das mañás que se celebraban antes a tarde, porque consideramos que facilita a participación na vida política, tanto das persoas que queran asistir como das persoas que queran participar. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Pois o dito, como xa dixen antes, isto foi adoptado en 3 acordos de pleno de organización en 3 legislaturas consecutivas. Pouco máis que dicir. O resto do que ainda foi feito foi aprobado hai un ano escaso, o último pleno de organización. Dito eso, o resto do que se propón nós consideramos que é unha forma de enmascarar, pero sí que é certo que podría haber cousas que se podían facer. Implementar novas ferramentas para acceder á militancia e vida pública do Concello. Xa dixen, está un streaming, hai retransmitíndose, este pleno grabado, poderase ver no seu momento, está sendo retransmitido agora, que ao mellor no seu momento cando tamén haxa posibilidade económica para implementar paneis, pois tamén é certo. Mellorar o sistema de audio da grabación, tamén, pero saben vostedes perfectamente que xusta. Saben? Entón, son propostas que sí, poden ser interesantes, pero teñen unha realidade económica. Nada máis. Don Manuel, un minuto ten vostede agora.
Sí, remato, pois o custo probablemente bastante menos de pagar o alugueiro mensual dun posto da Garda Civil na Valenzá, probablemente, case con toda a seguridade. E por falar de tema de horarios, que resulta que se cortamos o pleno a unha hora ou a outra, empezando ás 7:30 hasta as 12, eu conto 4 horas e media. A xornada de traballo deste Concello de funcionarios con asistencia aquí, penso que é de 8:30 a 2:30, senón que se me corrixa. Penso que é máis tempo para ter unha sesión plenaria, é dicir, as posibilidades de cortar unha acta serían bastante menores, sin máis. Apelar un pouco á coherencia do que aquí se ten falado, do que se ten feito e da realidade desta situación, nada máis, gracias. Moitas grazas, don Manuel. Bueno, vostede sempre está utilizando a demagoxia co tema do cuartel da Guardia Civil. Díxenlle xa antes que estáse falando para ver se hai posibilidade de conseguir a gratuidade, pero fala de 40.000 euros, pero non fala dos 200, 300 ou 400.000 que está pagando o Concello no servicio de axuda a domicilio, nos bonos que paga o Concello no transporte pola inexistencia dun transporte metropolitano, a luz que paga o Concello dun colexio que depende da Xunta de Galicia ou a limpeza e os conserxes en cuestión. Vostede debía facelo mirar. É dicir, non, mire, estou intervindo eu, estou utilizando a frase que dixo doña Chelo que iba a utilizar ao longo deste pleno. Don Manuel, estou intervindo eu. Entón, simplemente estou utilizando a frase que utilizou doña Chelo que iba a decir hoxe. Non, vostede. Ai, doña Chelo, por favor, consta en acta. Mírena. Ben, votos a favor da moción. En contra. O resto. Queda rexeitada. Ben, pasamos agora á actividade de control que, bueno, teñen vostedes aí os datos con relación á dación de contas do informe. Xa, María. A dación de contas do informe de control interno do exercicio 2023. Teñen vostedes os datos. O resto da documentación de outra dación de contas tamén a teñen. Preguntas, don Ramón ou rogos? Ninguna. Bloque Nacionalista ten algún rogo ou pregunta? Chao, Manuel. Digo Ramón. Teño aquí 4 rexistros que fixo o BNG e que, bueno, as preguntas sí que quero que se contesten por escrito e despois o resto, pois, según establece tamén a normativa. Bueno, a primeira sería, dado que no Soutovello, na parroquia de Barbadás, hai unha parcela con loureiros, algúns de gran porte, e dada a proximidade, pois, a vivenda do número 24 da Rúa dos Rosales, solicitar un estudio de seguridade o estado, digamos, de saúde destas árbores ante a posibilidade de que algunha delas caera sobre as propiedades desta vivenda, cita no número 24 da Rúa dos Rosales. Vale, entón é estudio de seguridade respecto desta parcela. Despois, que no Barreiro, na parroquia de Ventraces, digamos, un particular plantou varias árboles nun vial público, digamos, como se fose no arcén do propio camiño, impedindo que se estacione diante da súa casa. Entendemos que estas actuacións non son executadas según a norma vigente, según a legalidade. Solicitamos que se efectivice un estudio polo Servicio de Urbanismo para aclarexar se a colocación destas árbores está dentro da legalidade, se non fose así, que se leve a cabo oportuno expediente que teña como fin que se cumpra a legalidade vigente e se restauren estas accións executadas no secretario non axustadas a dereito. Aquí traigo unha pequena foto tamén, e permitan que acabe, porque despois, non sei, que senón isto non dá lugar tampouco a debate. Aquí traigo unha pequena foto que especifica moi ben onde está o lugar onde este paisano fixo a plantación das árboles, no Barreiro, de acordo? Si o caso a concelleira quere comentar e respostar. Vale, remato e lle parece. Xa digo, as preguntas sí que prefiero, estas son solicitudes, ben, pero as preguntas sí que quero contestación por escrito. E boas preguntas. Hai un informe dunha actividade recentemente publicitada como Mini DH Deporte da Región 2024 do BBT, que vende desenvolverse no término municipal e pregunto, cuestionámonos sobre a existencia dos pertinentes permisos para o desenvolvemento desta actividade, xa que entendemos se levou a cabo en parcelas ou en monte de titularidade privada. E outra pregunta, dado que recentemente levouse a cabo algunha actividade deportiva municipal sen ter o día o pertinente seguro de RC, preguntámonos se cada participante nesta actividade tiña o seu seguro para o desenvolvemento da actividade ou ben
se nos constate se os participantes tiñan a oportunidade de licencia federativa que os cubriría nesta actividade. Finalmente, a última pregunta que registrei hoxe, vinculada ao Clube Deportivo de Ventraces, e que, bueno, recentemente ven de constituirse unha asociación deportiva no noso concello, o Clube Deportivo de Ventraces. Constanos que por parte deste colectivo solicitouse cita co concelleiro delegado da área de deportes, seguindo os cauces legalmente establecidos, sin que ata o momento se lle concedera. Entón, pregúntase cando se concederá a oportuna cita ao representante do Clube Deportivo Barbadás, Barbadás está mal escrito aquí, Ventraces, co Concello Delegado de Deportes para que poidan coparticipar das actividades e as distintas iniciativas que pretenden desenvolver. Rematei, vale? Grazas. No, yo contesto. As preguntas sí que prefiero por escrito. Os demais, se queren intervir nas solicitudes primeiras, pues bueno. No, é só para aclarar sobre o tema do barreiro en Ventraces, esas árbores puxo o Concello de Barbadás. Ademais, foi un tema falado con urbanismo, porque había un problema veciñal, había unha... Bueno, hai un problema veciñal, entonces, pois nada, seguimos as instruccións de urbanismo. Están na vía pública e, evidentemente, as árbores na vía pública só os pode plantar o Concello, en principio. Moitas grazas. O dos loureiros mañá vou comprobalo, vale? Yo lo mío Eu tería un rogo que hai que, bueno, teríase que valorar o estado dunha casa deshabitada na Rúa do Pito, no fondo da calle, en Requeixo. Creo que está en serio perigo de derrumbe, ten unha gran altura e atópase nunha praza onde aparcan varios coches e é un peligro. Está agora xa bastante tal. E despois tamén, pois bueno, non sei se Vitoria está ao tanto, pero bueno, hai varias fontes na zona que dicen que hai que mirar de analizar a auga, non sei se é unha responsabilidade que ao mellor podemos acometer ou despois tamén que eso xa me queda cerca da miña casa, é un tema meu que vin, que xa leva moito tempo, é dicir, ao lado do campo de fútbol da Chaira, hai unha fochanca enorme que se enche de auga, xusto enfrente onde está a parada do bus, e bueno, é unha pena que estea así. Eu creo que era dun fácil arranxo, por lo menos tapala inicialmente. Non ao mellor deixar definitiva, pero no que se poda facer, nada máis. A Vitoria quere contestar. Si lle parece, xa contesto a todo e xa queda contestado en acta. Sobre o tema do estado da casa en Rúa do Pito, xa ten coñecemento o Servicio de Urbanismo e a Policía Local, xa hai informes. Entonces seguiránse os trámites pertinentes. Sobre as fontes, trasladóusenos a inquedanza sobre o estado dunha fonte, xa se fixeron analíticas, a auga ten elementos pois non potables, por decirlo así dun xeito informal, e publicarase na propia fonte, poñerase algún tipo de información non analítica, non podemos poñer analítica porque a analítica non é comprensible para a maioría dos mortais. Entonces, vamos a poñer o resultado da analítica de forma que sea comprensible. E despois, como nos fixeron chegar que había restos de deposicións de animais, pois estuvemos limpando a zona e comprobouse e está todo en perfecto estado. E sobre o campo de fútbol a fochanca do campo de fútbol de Parada, dicirlle que xa en varias ocasións se rellenou. Entonces, a única opción posible aí é asfaltar nun momento dado, nun momento en concreto facer un asfaltado, pero xa se rellenou en varias ocasións. Moitas grazas. Unha puntualización tamén con respecto á fonte Roqueixo, porque tamén é tal. Tuvemos un problema que tuvemos que ir a descontaminar aquelo porque houve alguén que limpou algún cacharro con gasoil ou algo así, ou aceite, e houve que acometer ali unha limpeza de urxencias tamén.
Sí, eu supoño que serei o último rogo. Bueno, vou informar que veñen de informar o cambio de luz, o cambio a luz LED aquí no pobo de Barbadás, pero claro, nos vídeos saen as rúas con buracos e rúas con maleza nas súas beiras. Entón, a xente se está a queixar moito de que non hai unha limpeza adecuada nesas vías públicas, e máis que moitos dos particulares teñen que faer esa mesma limpeza. Entón, pedimos que, por favor, inda que se colguen vídeos, tal, que vai haber cambios, que por o menos fagan un mantemento adecuado nos povos, que parecen un pouco olvidados nestes últimos anos. Grazas.